se podo, se non ando mal de tempo, paso mal de A todos e a todas. Evidentemente, eu non son Cielo Fernández. Cielo Fernández está en algún lugar entre Lavacolla e Santiago, non sabemos exactamente en donde, e creemos que, bueno, que se fará presente, esperamos, dentro dun ratiño. Así que a min simplemente tócame, digamos, sustituíla nesta benvida a todos vos e a todas vos, e tamén, naturalmente, a don Anxo Lorenzo, director xeral de Cultura da Xunta de Galicia, ao que lle queremos manifestar o noso agradecemento tanto pola súa presencia hoxe aquí con nós, como sobre todo polo apoio que recibimos desta institución para a organización, entre outras moitas cousas, destas jornadas formativas que para nós son non importantes senón esenciais. É dicir, no noso programa anual, o feito de que nos podamos reunir periódicamente ou cando menos unha vez ao ano, vernos as caras neste contexto, poder compartir impresións das nosas experiencias como libreiros e libreiras a través de toda a xeografía galega e ter a oportunidade de entrar en contacto con ponentes como este ano da talla dos que nos van a acompañar hoxe é un privilexio e algo que podemos facer gracias entre outras razóns ao apoio da Administración Pública da Xunta de Galicia. Así que moitas grazas pola súa presencia. Moi bons días. Nada, pois moi brevemente, darvos a benvida, a pesar de todo, a pesar destas circunstancias de complexidade que ten o día de hoxe para desplazarvos e para estar aquí, pero non, darvos a benvida a este auditorio Neira Vilas, que desde hai xa uns cantos anos leva o nome dun dos nosos insignes escritores da historia da literatura galega, e estou encantado de poder acompañarvos durante estes últimos anos na presentación destas xornadas, que ademais vexo que ides, no caso da Cidade da Cultura, pois ides coñecendo casi todos os espazos que temos, porque ides pasando por diferentes lugares, e este ano, pois aquí no Auditorio Neira Vilas, así que se alguén vos ten que pedir consello de cal é o mellor lugar para realizar unha actividade deste tipo, pois vos sodes a Federación de Librerías de Galicia, pois seguramente vos coñecedores das potencialidades e das dificultades de cada un dos sitios, porque xa pasastes por bastantes deles. Bueno, en todo caso, eu quero, como digo, darvos a benvida, desexarvos unha boa xornada, ides estar en moi boas mans, tanto de Luz como de Jorge, como tamén de Logán. E, bueno, e por a nosa parte, pois xa sabedes, nos seguimos apostando polo canal libreiro como elemento clave na comercialización do libro en Galicia. De feito, así está nos datos estatísticos que vos coñecedes mellor que a min. En Galicia, máis do 80% das transaccións que teñen que ver co libro non de texto prodúcense a través da vosa canle, da canle libreira, así que xa sabedes onde estamos e o noso apoio vai seguir estando aí, é dicir, seguimos apostando polas feiras con todas as milloras que pouco a pouco estades introducindo para facelas máis atractivas, para facelas máis que cheguen máis ao público lector, e despois tamén de outras cuestións, pois estas xornadas de profesionais onde tedes posibilidade de aumentar, de mellorar a vosa formación, pero tamén a vosa, en fin, aspectos de reflexión a través do que achegan as persoas que van a estar aquí intervindo, pois, bueno, eu creo que a mellor demostración de que estades implicados e implicadas na mellora do voso comercio, o comercio libreiro, e, por suposto, mellora nese papel fundamental que tedes na dinamización da lectura e, polo tanto, na dinamización cultural. Nos aí seguimos estando con vos, no que necesitedes, sempre coas limitacións, obviamente, que non temos todos os recursos que nos gustaría dispoñer deles, e, en todo caso, agora o que tocará será volver a falar de cara ao ano 2025, que xa está aí, non xa con orzamentos a punto de pechalos durante estes próximos días, e, teremos ocasión de falar nestas próximas semanas. Que vaya todo moi ben, e, sobre todo, moito cuidado ao volver, ainda que pola tarde creo que vai estar todo moito máis tranquilo que agora, o día é un día complicado, que vaya todo moi ben. Bueno, pois correspóndeme igualmente dar paso á primeira ponencia da xornada. Temos con nos a Luz Castro, a quen lle pido xa si quere que suba nos acompañe. Luz Castro é doutora en informática, ten unha tese sobre inteligencia artificial e creatividade aplicada a imaxes, forma parte do grupo de investigación de redes de neuronas artificiais e sistemas adaptativos, a RNASA, non sei se se pronuncia así.
Esta rede pertence ao Departamento de Ciencias da Computación e Tecnoloxía da Información da Universidade da Coruña. Tamén é socia fundadora de Imagine Software, é unha empresa que leva 25 anos desenvolvendo solucións tecnolóxicas nos ámbitos da cultura e da educación. Desde 2018, docente da Universidade da Coruña, onde coordina o mestrado en Deseño, Desenvolvemento e Comercialización de Videoxogos. Bo día, moitas grazas por acompañarnos. Bueno, graciñas primeiro polo convite de estar aquí hoxe con vos e graciñas aos que estades aquí presencialmente porque non é un día fácil. Bueno, deixádeme un minuto para colocar, porque teño esta pantalla para o streaming e esta para min, para o que teño que contarvos. E como sempre, a tecnoloxía pois funciona cando quere. Agora. Vale. Vou vos falar de inteligencia artificial, aplicada tamén ao vosso sector, ao sector das librarías. Comentaba agora pois con varios de vos, con Patri, con vicepresidente, que isto vai ser un pouco como unha clase, non? Entón, pois me gustaría que, aparte de que ao final, pois podamos comentar e podades facer preguntas, que en calquera momento, se hai algo do que estou contando pois que non está claro, que non entendedes ou que non estades de acordo, pois que non teñades dúbida en pararme e en comentalo, vale? Entón, o primeiro é... Vale. Creo que non. Para baixo. Claro, para baixo. Como se pon tal? Bueno, vale. Para aí? Vale. Vale. Pois, entón, o primeiro de que vamos falar hoxe, non? De que vos vou falar de inteligencia artificial no sector das librerías, pero en concreto que? Entón, vou empezar por unha introducción sobre que é a inteligencia artificial, os seus tipos e clasificacións, unha breve historia que prometo que será moi breve da inteligencia artificial desde os seus inicios ata o día de hoxe, para pasar entón xa a centrarnos na IA xenerativa, que é un pouco o boom destos últimos anos, cal pode ser o futuro da inteligencia artificial, ou polo menos como vemos, non? Evidentemente non temos unha bola máxica para saber cal vai ser o futuro, pero cales son as tendencias que se están vendo, as oportunidades que nos pode ofrecer e tamén os seus riscos. E despois, para rematar con algunhas aplicacións prácticas que se poden introducir no sector das librarías, exemplos de uso. Isto non é fácil encontrar exemplos de uso en librerías, pero, bueno, algúns sí que temos, e recomendacións. Bueno, entón, ese é o plan para hoxe. Bueno, pois como estamos falando de inteligencia artificial, o que fixen foi, bueno, pois preparar unha benvida con inteligencia artificial, non? Que é esta que temos aquí. Benvidas e benvidos a esta charla sobre os beneficios e riscos da inteligencia artificial no sector das librarías. É unha honra poder compartir con vos. Un espazo de reflexión e aprendizaxe sobre como esta tecnoloxía emerxente está a transformar o noso traballo e o xeito en que conectamos coa cultura. Hoxe abordaremos tantas oportunidades que nos ofrece para mellorar a experiencia de lectoras e lectores,
Ben, todo o que acabades de ver nesta presentación está feito con inteligencia artificial. Desde o texto inicial, non, que fixen co chat GTP pedíndolle un texto que fose unha benvida para unha xornada onde o público asistente pois ia ser do sector das librerías, e fixo ese texto e non lle toquei, e pasei yo a outra aplicación que ten diversos avatares como este. Escollen a esta chica porque me pareceu simpático, pero hai un montón de avatares. E despois o que ten tamén é un conversor de texto a voz que, como vedes, ten voz en galego, non? Que é unha das cousas que moitas veces, non temos, non, nas aplicacións, ou é máis difícil que teñamos. Despois podemos comentar por qué, pero que sí, ao mellor non hai tanta variedade para escoller. De feito, había unha voz, esta, pero temos voz en galego. Entón, a benvida con inteligencia artificial. Que estamos falando? Entón, cando falamos de inteligencia artificial, a que nos referimos? Que é todo isto? Trátase dunha rama da informática que trata de construir sistemas que realizan tarefas para as que dicimos que necesitamos inteligencia. Entón, normalmente, é recoñecemento de patróns, toma de decisións ou resolución de problemas complexos e tamén, por suposto, a comprensión da linguaxe. Entón, para estas tarefas, que evidentemente para as que se necesita inteligencia, cando programamos unha máquina que faga estas tarefas, dicimos que ten inteligencia artificial. Non é só isto, sino que moitas veces tamén é como está realizada esa programación, non? Porque poderíamos pensar que, para facer cálculos matemáticos tamén se necesita inteligencia, pero non dicimos que unha calculadora é un sistema de inteligencia artificial, non? E isto ten que ver con dúas cousas. Unha é como está programada, os tipos de programación que se utilizan, que son diferentes, e outra que non ten tanto que ver coa tecnoloxía, senón con nós, que xa estamos acostumados a esa tecnoloxía e, polo tanto, non a consideramos intelixente. Entón, iso quere dicir que posiblemente no futuro o que se considere inteligencia artificial non sexa o mesmo que consideramos hoxe. Margaret Boden é unha das expertas máis recoñecidas no campo da inteligencia artificial e fai fincapé en que esta non só busca imitar a inteligencia humana, senón tamén explorar novas formas de inteligencia que o mellor a nos non se nos ocorren ou non son as nosas, que pode haber outras formas de inteligencia nas que en principio non podemos pensar, pero que quizáis as máquinas si podan chegar a elas. Margaret Boden ten un libro, como sodes do sector do libro, ten un libro fantástico introductorio sobre inteligencia artificial que tiña pensado traer hoxe, pero despois entre a chuvia e que pola mañá non estou demasiado experta, esquecín traer, pero chamase Introducción á Inteligencia Artificial e, se buscades libros de Margaret Boden, vai vos aparecer. Se queredes ampliar coñecementos e con unha introducción moi ao alcance de calquera, non está feito para informáticos, sino para público xeral, moi recomendable. Entón, unha vez que temos definido que é, existen varios tipos de inteligencia artificial. Por unha banda, en canto ao deseño de que tipo de inteligencia queremos chegar ou queremos conseguir, podemos distinguir entre a débil ou estreita e a forte ou xeralista. O que coñecemos ata agora é a inteligencia artificial débil, que é a que se deseña para realizar tarefas específicas
como recoñecemento facial, traducción automática. Pensade, por exemplo, en asistentes virtuais como Siri ou como as recomendacións de películas de Netflix, non? Entón, estas inteligencias artificiais non intentan replicar a totalidade do pensamento humano, senón que son boas en áreas moi limitadas. Unha máquina que xoga ao axedrez, só xoga ao axedrez, non fai outra cousa. É un recomendador, pois, do que sexa, recomenda iso, non recomenda outra cousa, non? Se temos un recomendador de libros, non nos vai recomendar outra cousa, non ser que o entrenemos para iso. Pero, entón, digamos que teñen esa intelixencia, non? Saben facer unha cousa determinada, nada máis. E a intelixencia artificial forte, pois é a que tenta replicar as capacidades intelectuais que temos os humanos, é dicir, unha intelixencia que podería aprender a razoar e realizar tarefas variadas en calquera campo, pois como faría unha persoa, non? Este tipo de intelixencia artificial aínda non existe, pero é un dos obxectivos de investigación do campo a longo prazo. Entón, isto en canto ao obxectivo final. Pero, en canto á programación, temos a inteligencia artificial simbólica, onde temos máquinas que empregan regras predefinidas para resolver problemas. Por exemplo, pois un sistema experto que utilice regras para diagnosticar enfermedades baseadas en síntomas, non? Entón, aí, pois é un sistema que aprende de como diagnostican pois os médicos e se programan esas regras para que o sistema, pois siga os mesmos pasos. E despois temos a inteligencia artificial conexionista, onde en lugar de utilizar estas regras explícitas, o enfoque está máis inspirado no funcionamento do cerebro humano, en concreto no que sería unha rede de neuronas, unha rede de neuronas artificiais, que aprenden a través de padróns e a través da experiencia. Polo tanto, se entrenan con grandes cantidades de datos, non? Entón, aquí o que temos son sistemas que van aprendendo con datos aos que lles dicimos, teño un exemplo, así que o vemos mellor con un exemplo. Isto é un gráfico do que sería, o que vemos á esquerda, un gráfico do que sería unha rede de neuronas artificial, que é como unha rede de nodos, con unha entrada, unhas cantas nodos ocultos. Non me vou meter en isto porque xa son cousas técnicas, pero para que, vos soe e polo menos saibades o que é cando se fala de redes de neuronas artificiais. Entón, por exemplo, se quero entrenar unha rede de neuronas para que distinga gatos de cans, o que teño que facer é mostrarlle moitas fotos de gatos e dicirlle, isto é un gato, e moitas fotos de cans diferentes e dicirlle, isto é un can. E isto, cando digo moitas, son miles ou decenas ou centenas de miles, dependendo do caso. E unha vez que a rede está entrenada, podemos mostrarlle outra foto diferente que non viu nunca dun gato ou dun can e nos vai dicir que é, se é un gato ou se é un can. Pero o importante disto é que unha vez que está entrenada lle mostramos imaxes diferentes que non viu nunca e a rede funciona. Entón, temos unha rede de neuronas que aprende a distinguir gatos de cans. Vale, fantástico. Pero que pasa se lle ensino isto? Claro, aquí, temos un gato que non é un gato común, non? Que é un gato moi especial, que casi non ten pelo, Entón, é posible que se no entrenamento non lle ensinamos á rede ningunha foto deste gato esfinxe, como se chama, pois é posible que o confunda con un can, ou non. Por eso é tan importante, cando falamos da inteligencia artificial, dos datos de entrenamento. Se faltan datos, se os datos non están completos,
pois a rede vai funcionar con sesgos, porque lle faltan datos. Igual que se lle mostro, por exemplo, esta foto. Vale. Aí non temos un felino, neste caso un lince, pero non é nin un can nin un gato. Pero a rede está entrenada para dicir ante unha entrada se iso é un can ou un gato. Non sabe máis. Polo tanto, bueno, eu supoño que dirá que é un gato, pero a resposta que nos vai dar non é correcta, pero tamén porque non está entrenada para iso, non? Bueno, entón, estas son, digamos que o funcionamento de forma moi resumida e moi básica do que é unha rede de neurona artificial que é a base da maioría das aplicacións de inteligencia artificial que coñecemos a día de hoxe. E, bueno, por que é tan importante a entrada de datos e o entrenamento das redes? Ben, a partir disto, perdón un segundo, porque... Vale. A partir disto aparece, a partir do auxe das redes de neuronas, aparece o que chamamos a creatividade computacional, non? Que é tamén un dos temas nos que traballa Margaret Boden en creatividade e inteligencia artificial, e segundo ela as máquinas poden producir cousas novas e sorprendentes, xa sexa arte, música ou solucións a problemas, aínda que o proceso creativo que sigue a máquina non sexa exactamente igual ao dos humanos, evidentemente, non? Boden distingue entre tres tipos de creatividade. A combinatoria, onde, bueno, pois, o sistema non crea algo completamente novo desde cero, senón que mestura ideas e padróns que xa existen. Por exemplo, poderíamos ter un programa de inteligencia artificial que xere novas receitas de cociña ao combinar ingredientes e técnicas tradicionais de diferentes culturas. Por exemplo, poderíamos, bueno, pues tomar, non sei, elementos da cociña italiana e danosa e decir, bueno, pues vamos a facer unha pizza de cocido, non? Bueno, pois non é algo completamente novo, pero é algo novo combinando cousas que xa existen, non? Ou, por exemplo, se estamos creando unha inteligencia artificial que xere pezas de arte ou imaxes artísticas, pois lle podemos decir, bueno, mestura características de Van Gogh e Monet, e que faga, bueno, pois imaxes que mesturen impresionismo e posimpresionismo, por exemplo. Ben, esta sería como a máis básica, non? Dentro das creatividades computacionais. Despois viría a exploratoria, onde a inteligencia artificial pode xerar variacións novas, pero dentro duns límites dunhas regras ou dunhas convencións establecidas. Por exemplo, unha inteligencia artificial que compoña música clásica, non? Seguindo as regras da armonía e da estrutura que definen este estilo musical. Entón, as pezas que vai compoñer son novas, van ser pezas novas, non van ser mestura de outras, pero sempre dentro de ese estilo clásico, non? Ou, por exemplo, unha inteligencia artificial que xere deseños de arquitectura, pois dentro dun parámetro, non? Pois da arquitectura modernista, por exemplo. Bueno, non está inventando un novo estilo, pero sí está creando deseños dentro dese estilo, non? Que son deseños novos. E, por último, teríamos a creatividade transformadora, onde aí sí a inteligencia artificial non crearía dentro duns límites existentes, sino que crearía cousas totalmente novas, redefinindo eses límites ou sobrepasándoos. Por exemplo, pois no caso da música, pois que invente un novo xénero musical, non? Ou no caso da arquitectura, que non se centre nun estilo arquitectónico, senón que cree un estilo arquitectónico novo. Igual que comentábamos antes, bueno, pois este tipo de inteligencias artificiais
Vemos que a día de hoxe aínda non están ben desenvolvidas. Outro tema é se tamén nos podemos dicir que estos software ou que estas máquinas que están creando estas imaxes ou estos deseños, si realmente son creativas ou non. Ese é case un debate filosófico, porque evidentemente hai unha persoa ou varias ou un equipo de persoas por detrás que están entrenando ou programando estos sistemas. E entón, onde a creatividade é da xente que está deseñando a inteligencia artificial ou podemos asignarlle a inteligencia artificial ese poder de creatividade, non? Pero, bueno, isto mellor é un tema para discutir no café. Pero sí é certo que se están facendo moitas cousas neste campo de investigación que tamén é o meu, e quería mostrarvos un exemplo que é bastante sorprendente e que a mí me gusta moito, que é este. Que diríades que estades vendo aquí? Caras? Persoas? Persoas normais, non? De distintas idades, etcétera. Vale, e se vos digo que estos non son fotos de persoas reais, estas persoas non existen. Hai unha páxina web que se chama This Person Does Not Exist, que xera imaxes de persoas que non existen. Como a xera? Bueno, pois a xera a través de moitísimas fotografías, non? Combinándoas con unha serie de regras, etcétera, non? Con un proceso complexo. Pero están moi ben, quer dicir, non? Poderíamos poñelas en calquera sitio e parecen imaxes de caras reais. Bueno, pois isto é un dos exemplos desta creatividade computacional, en este caso, que sería combinatoria, non? Ou exploratoria. Bueno, está aí no límite, case diría que é máis exploratoria, pero unha inteligencia artificial que está creando imaxes novas a partir de un montón de datos. E como empezou isto da inteligencia artificial? Levamos anos escoitando falar dela, pero de onde parte? Estou vos vendo facendo fotos a presentación, despois vos la podo pasar, se queredes, non hai ningún problema. Bueno, pois as ideas sobre máquinas que puidesen pensar veñen xa do siglo XVII ou incluso antes, non? Seguramente coñecedes as historias dos autómatas, non? Que apareceron tamén moito na literatura, pois o autómata que xogaba ao xadrez, etcétera. Bueno, pois entón foi algo que a humanidade sempre buscou, non? Tamén máquinas ou entes que puidesen pensar, e xa, bueno, pois Descartes pensaba nunha posibilidade de máquinas que puidesen imitar o comportamento humano, e despois, bueno, Ada Lovelace ou Ada Byron, a que se coñece como a primeira programadora da historia, que creou xunto a Charles Babbage a máquina analítica, pois tamén é coñecida por idear ou por pensar nesa idea de que as máquinas poderían facer algo máis que cálculos numéricos, non? E que poderían, por exemplo, crear música ou arte, non? Algo que, bueno, pois xa ven prefigurando a inteligencia artificial creativa. Pero realmente onde comeza a inteligencia artificial é cos avances das matemáticas e da lóxica do século XX, e aquí, bueno, pois temos dúas figuras chave: Alan Turing, que creou a máquina de Turing, unha máquina teórica que pode resolver calquera problema computable se lle dá o suficiente tempo.
En 1950, Turing formulou un test que é coñecido como test de Turing, que suxería que unha máquina podería considerarse intelixente se non puidese distinguirse dun humano nunha conversación. Entón, bueno, isto é algo que se ten probado un montón de veces, non? Si estamos chateando a través de un equipo con alguén, non? Hai alguén do outro lado, e nesa conversa nos non podemos distinguir si do outro lado temos un humano ou unha máquina, ou si consideramos que é un humano cando é unha máquina, pois entón dicimos que pasa o test de Turing. E por outro lado, bueno, pois John von Neumann desenvolveu a arquitectura de computadores que proporciona a infraestructura básica para implementar os sistemas intelixentes. En concreto, o termo inteligencia artificial acuñouse nunha conferencia en 1956 en Dartmouth, organizada por John McCarthy, Marvin Minsky e Claude Shannon, entre outros que foron os pioneiros da inteligencia artificial. Esta conferencia marcou o inicio formal da inteligencia artificial como campo de estudo e a premisa era que de todas as formas de aprendizaxe, bueno, pois da inteligencia humana, se podemos describilas con precisión, entón poden ser replicadas nunha máquina, non? Ao final, as máquinas, por moito que digamos que son intelixentes, non o son. As máquinas son moi tontas e temos que dicirlles paso a paso o que teñen que facer. Pero se somos capaces de crear un algoritmo que nos vaya dicindo como facer algo o que sexa paso a paso, entón unha máquina pode imitalo. Entón, bueno, pois aí é como empeza o desenvolvemento da intelixencia artificial. Nas décadas dos 50 e dos 60 houve moito optimismo en relación a isto e os investigadores pensaban que as máquinas pronto serían capaces de emular a intelixencia humana. Durante este período desenvolveron sistemas como ELISA, que é un programa de 1966 que simulaba unha conversa, e aínda que non comprendía o que dicía, bueno, pois podemos considerar que era como o que hoxe coñecemos por un chatbot, non? Que, bueno, pois a imaxe que temos aí e que, bueno, que hoxe podemos encontrar simuladores na rede de ELISA, tanto na súa versión en inglés como versións en castelán, así que se despois vos interesa podo pasarvos os enlaces e probades a falar con Elisa. Despois deste entusiasmo inicial, pois ao interese ou tamén a financiación en inteligencia artificial decaeu porque, bueno, a complexidade do mundo real resultou ser moito maior do que se pensaba. E os sistemas de inteligencia artificial creados durante este tempo pois non podían resolver problemas demasiado complexos, non? Entón, se limitou o financiamento e é o que despois se coñeceu como inverno da inteligencia artificial. Pero volveu a primavera nos anos 80 cun renacemento grazas aos avances das redes de neuronas artificiais e a este enfoque conexionista do que vos falaba antes, non? Que emula o funcionamento do cerebro humano. Bueno, aquí hubo un montón de investigadores, pero digamos que se volveu con forza a tomar a inteligencia artificial e xa na década dos 90 pois se empezaron a encontrar aplicacións comerciais e prácticas, non? Pois sistemas de recomendacións, chatbots, ademais de avances significativos en procesamento da linguaxe natural, non? Que é un dos campos nos que máis se traballa e nos que máis se ten avanzado. E isto permitiu ás máquinas comprender e xerar texto de maneira máis efectiva e, polo tanto, que o avance fose cada vez como máis acelerado. E despois, nos anos 2000, tivemos o auxe do Big Data, que tamén permitiu un maior desenvolvemento da inteligencia artificial.
O Big Data fai referencia a grandes cantidades de datos, non? De almacenamento e de procesamento que impulsaron a aprendizaxe automática e a aprendizaxe profunda. Como os dicía, as redes de neuronas artificiais necesitan moitos datos para entrenarse, entonces, se temos moitos datos, poderemos entrenar mellor as redes e as redes poderán analizar esas grandes cantidades de datos. E por que temos a partir do 2000 moitos datos de moitas cousas? Bueno, pois porque temos internet e porque cada vez máis todo está online, non? Entón, e todo se digitaliza, entón a digitalización dos diferentes sectores fai que teñamos moitos datos de moitas cousas que antes non tiñamos, digitalizados sin posibilidade de tratamento. E ben, nesta última década, pois, vemos moitos avances de inteligencia artificial que xa nos superan en tarefas como xadrez ou recoñecemento facial. Temos asistentes virtuais como Siri ou Alexa, non? Que xa son comuns nos fogares. E inteligencia artificial aplicada en áreas como medicina ou como conducción autónoma, etcétera. Bueno, pois de aí ven, e como os dicía, ainda que nestes últimos anos falemos moito de inteligencia artificial, non é un campo tan novo. E do que sí falamos nestes últimos anos é da inteligencia artificial xenerativa, que é un tipo de inteligencia artificial que se relaciona con esta creatividade computacional que falábamos antes, non? Que pode crear contido novo en lugar de só analizar ou procesar información. E este contido poden ser imaxes, texto, música, vídeos, non? O mesmo código de programación tamén. Como vimos, non? Pois, ao principio nesa presentación. A diferencia das inteligencias artificiais tradicionais que seguen regras fixas ou simplemente recoñecen patróns, a inteligencia artificial xenerativa pode inventar cousas novas baseándose no que aprendeu. Por exemplo, os modelos de linguaxe como chat GPT, non? Sería un exemplo de inteligencia artificial xenerativa. Supoño que todos e todas o coñecedes, seguramente xa o probáchedes, pero, bueno, por si acaso, estiven falando con el outro día e lle dixen que crease un poema sobre a flor do toxo ao estilo de Uxío Noboneira. E aí o tedes, creo que se lee, non? Bueno, non sei que vos parece, pero creo que está bastante ben, non? Entón, bueno, pois, outra vez, isto nos indica, por unha banda, que en este caso esta inteligencia artificial fala galego, non? Sabe quen é Uxío Noboneira, é capaz de compoñer un poema, que tamén é algo tamén creativo, non? Entón, estamos aí xuntando un montón de cousas diversas, non? De coñecemento da linguaxe, de coñecementos, en este caso, de literatura e en creatividade de como compoñer un poema. En este caso, esta inteligencia artificial fai cousas estupendas, pero tampouco vos creades que pode facer de todo, non? Como lles digo aos meus alumnos, tamén a inteligencia artificial tamén minte. Entón, porque estes sistemas están programados para contestar sempre. Entón, se non ten unha resposta, pois é posible que a invente. Por lo tanto, non vos creades todo o que diga. Unha das primeiras probas que eu fixen con este chat foi pedirlle que me contase a historia de amor entre Rosalía e Shakespeare. Contouma. Entón, bueno, pois que hai que ter cuidado tamén co que se pide, evidentemente.
E cal vai ser o futuro? Non? Fixemos un recorrido pola historia, pola historia da inteligencia artificial, pasado, presente, pero cal vai ser o futuro? Bueno, isto tamén, esta parte, bueno, esta parte en xeral todo, que eso non me lo contei ao principio, o deseño desta presentación tamén está feita con inteligencia artificial, vale? Me parecía que era o lóxico, tratándose do tema. Vale, vese aí, non? Abaixo á dereita, que pon que está feito con Gamma, é unha inteligencia artificial para facer presentacións. Entón, podemos pasarlle un texto e nos fai unha presentación estilo PowerPoint. En este caso, pois, esa imaxe tamén está feita con outro sistema de inteligencia artificial que xera imaxes, e o que fixen foi poñerlle o futuro da inteligencia artificial, que me crease unha imaxe sobre iso. E tamén, para esta parte do futuro da inteligencia artificial, a parte do que eu creo e do que eu investiguei, tamén lle preguntei ao ChatGPT que pensaba sobre cal sería o futuro da inteligencia artificial. Entón, bueno, aquí fixemos un mix, non? Entre o que el pensa e o que penso eu. Entón, nos próximos 10 anos, seguramente teremos avances significativos transformando aínda máis industrias, a sociedade e as nosas vidas cotiás, non? Porque a inteligencia artificial se integrará aínda máis nas nosas vidas, desde os dispositivos que usamos diariamente, pois como estes asistentes ou dispositivos dentro da casa, a tamén pois, o que se chama as cidades intelixentes, non? Os asistentes virtuais entenderán mellor o contexto e a linguaxe, nos permitirán unha comunicación máis fluida con eles e tamén, pois, como dicía, as casas, os coches, distintos tipos de dispositivos serán capaces de adaptarse ás nosas rutinas e ás nosas preferencias de forma máis intelixente. Outra cousa é se isto vai ser bo ou malo, se vai ser para ben ou para mal, non? Pero despois tamén haberá un progreso na IA xeral, no que vos comentaba antes desta tendencia ou desta traballo de investigación da IA forte, non? Que aínda que vai estar lonxe, pois vaise traballar moito nela e poderíamos ver avances importantes nos próximos 10 anos, porque as inteligencias artificiais actuais xa están logrando ter un razonamento máis amplo e habilidades multitarefa, non? Aínda que, bueno, sempre especializadas. Pero, bueno, poderemos irnos achegando pouco a pouco a sistemas capaces de aprender e adaptarse de forma flexible a diferentes contextos. Evidentemente, a medicina personalizada e avances na saúde, tanto en diagnósticos como tratamentos, se adaptarán especificamente ás necesidades das persoas, tanto de estilo de vida como, por exemplo, as características xenéticas. A inteligencia artificial axudará a descubrir novos fármacos, quizáis a prever enfermidades ou brotes e quizáis tamén mellorar o acceso á atención médica. Isto, evidentemente, son posibilidades da inteligencia artificial. Despois, no concreto, evidentemente, sempre ten que ser, bueno, pois, como se decida, non? Desde os que teñen poder de decisión, como se vai utilizar. Se vai automatizar masivamente o traballo, sobre todo algúns tipos de traballo, non? Os que podan ser automatizados, e se transformará o mercado laboral. As tarefas repetitivas, rutinarias, que podan ser, pois, por exemplo, manufacturas, que podan ser robotizadas, logística, algún tipo de servizos, bueno, pois serán automatizadas. En principio, bueno, podemos dicir que quizáis liberando aos humanos para concentrarse en tarefas máis creativas, bueno, pois oxalá. Pero, bueno, isto tamén ten un desafío que sería, pois, o adestramento ou a reconversión, non? De traballadores para adaptarse a novas tarefas, non?
si hai algunhas que se perden, non? O que tamén temos claro é que vai converxer a inteligencia artificial coa robótica, e teremos robótica máis avanzada, con robots máis autónomos que podan realizar tarefas máis complexas. Por exemplo, pois hai moita investigación nos robots para o cuidado de persoas maiores ou para a agricultura automatizada, exploración espacial e, bueno, outro tipo de cousas. Seguramente tenemos mayor eficiencia en tarefas logísticas y tarefas de precisión. Y evidentemente esto llevará asociado un mayor enfoque ou un maior cuidado na ética na regulación da inteligencia artificial, non? Haberá que definir marcos regulativos, xa se está falando tamén sobre que vai pasar pois nas industrias onde haxa traballadores, non? Que sexan robots, bueno, de todo temas dos que escoitaremos falar no futuro. Tamén haberá moitos avances na creatividade e na parte artística, non? Sabemos que hai moita inteligencia artificial creando cousas, despois xa definiremos se lle podemos chamar arte a eso ou non, pero a inteligencia artificial colaborará con nós en áreas como música, cine, desenvolvemento de videoxogos, creando novos contidos, e seguramente aparecerán formas de expresión artística híbrida. Teremos tamén inteligencia artificial na educación, coa personalización da educación, con sistemas de aprendizaxe que se podan adaptar aos ritmos de aprendizaxe do alumnado ou as necesidades especiais de cada alumno ou alumna. Bueno, si nos poñemos optimistas, podemos pensar que a inteligencia artificial pode facilitar o acceso global a unha educación de alta calidade, non? Pois axudando a reducir fendas educativas. Bueno, pois xa veremos se somos capaces de conseguilo. Tamén vai ter moito peso na sustentabilidade e como unha ferramenta de loita contra o cambio climático, porque pode axudar a xestionar recursos naturais de forma máis eficiente, optimizar a enerxía, reducir os desperdicios, bueno, todo este tipo de cousas, impulsar enerxías limpas, etc. Por lo tanto, podemos utilizar tamén a inteligencia artificial para loitar contra o cambio climático. E, por suposto, a colaborar, non? Entre humanos e inteligencia artificial. Teremos inteligencia artificial como unha ferramenta máis, non? Como se podemos ter pois un computador con determinadas aplicacións, bueno, pois é moi posible que esas aplicacións dentro duns anos xa leven incorporada inteligencia artificial, non? Pois igual que o que vos comentaba antes de, bueno, pois para facer esta presentación empreguei inteligencia artificial. Bueno, pois que seguramente iso xa nos veña dado nas diferentes aplicacións que empreguemos dentro duns anos. E relacionado con isto, e relacionado co traballo, existe outra web moi interesante que se chama Will Robots Take My Job, ao que lle podemos preguntar se bueno, pois se o noso traballo pode ser feito ou será feito no futuro, ou que probabilidades hai de que o noso traballo sexa feito no futuro por robots, non? Entón, bueno, dentro dese listado de traballos non aparecían os libreiros e libreiras, sinto moito. O que encontrei máis parecido foi vendedores minoristas, non? E, bueno, aí di que existe un 71% de posibilidades de que ese traballo sexa tomado por robots. Eu baixaría esa porcentaxe, pero, bueno, tamén podemos comentalo, non? Proveino tamén, non trouxen a imaxe, pero proveino tamén con editores, non? Pois, bueno, por
por falar un pouco de todo o que é a industria do libro e da publicación, e daba unha porcentaxe moito máis baixa, non? Porque evidentemente canto máis de creativo, de toma de decisións sexa a tarefa, máis difícil é que en teoría máis difícil é que sexa tomada por unha máquina. Pero tamén se pensamos en como se escolle ou como determinadas editoriais escollen o que se publica e o que non se publica, non? E si, aí xa me diredes vos si me equivoco, pero si nos vamos simplemente a termos de o que pode ser vendible, o que está de moda, o que ten como uns checks de éxito, se o que facemos son checks, entón eso tamén o pode facer unha máquina. En cambio, mellor, recomendarme a min personalmente como luz algún libro que me vai a gustar, pois iso pode facelo moito mellor Patri que me coñece que unha máquina, non? Entón, bueno, pois todo ten matices. Pero, bueno, que se queredes xogar un pouco con isto é interesante e nos dá máis información de por que uns traballos e outros poderán ou non ser realizados no futuro por máquinas. Bueno, ata aquí todo ben? Sí? Vale. Entón, seguimos con as oportunidades que nos pode dar a inteligencia artificial. E en este caso, de momento, vamos a falar de oportunidades a nivel xeral. Despois xa nos centraremos no sector das librerías, pero a nivel xeral, que oportunidades temos con... Pois, evidentemente, algunhas xa as comentei, non? Automatización de tarefas repetitivas, sobre todo se son, evidentemente, tarefas que fagamos con contido digital, non? A xeración de, por exemplo, en automatización de tarefas repetitivas. Seguramente xa utilizades correctores gramaticais ou ortográficos, non? Bueno, pois moitos utilizan inteligencia artificial. Se utilizades o Gaio, o traductor Gaio tamén, ou o Pentraz, non? Bueno, pois empregan inteligencia artificial. Temos outro tipo de traductores como DeepL, non? Que para inglés é unha maravilla, ou ferramentas tamén que nos poden axudar a corrixir a gramática. Hai máis para inglés que para outras linguas, como Grammarly. Bueno, todos son aplicacións e que a maioría podemos utilizar de forma gratuita, que nos axudan a facer tarefas, bueno, que digamos que o mellor en determinado momento pois necesitamos facer de forma rápida, non? Evidentemente, por exemplo, no sector da traducción, a inteligencia artificial cambiou moito o sector, non? Bueno, non me vou meter aí que senón me vou polas ramas. Ou, por exemplo, darlle formato automático a documentos, pois como as presentacións, etc. Ou crear e-books tamén, non? Pois de libros, publicacións webs, etc. Xeración de contidos. Evidentemente, escritura asistida, non? Podemos ter aplicacións que xeren textos, borradores, resumos, noticias, tanto texto como en audio ou en vídeo, coa aplicación InVideo, por exemplo. Contido personalizado. Hai plataformas que poden utilizar inteligencia artificial para recomendar, pois, en Netflix que nos recomenden películas ou libros, etc., segundo as preferencias do usuario, mellorar, entón, a experiencia dos nosos usuarios na nosa web, na nosa aplicación, onde sexa. A análise predictiva nos funciona para... por exemplo, os stocks, non? Para a oferta e a demanda, canto vamos a necesitar de tal cousa. Entonces, bueno, pois para a xestión de stocks é moi utilizado. Ou, por exemplo, optimizacións de campañas de marketing, etc.
En canto á accesibilidade, por exemplo, pois un conversor de texto a voz, non? Pois para persoas con discapacidades visuais, ou tamén poderíamos incluir aí a traducción automática, etcétera. E despois tamén a análise do contido, non? E aquí, bueno, pois igual que, por exemplo, os alumnos poden utilizar chats ou chatbots para facer tarefas, non? Iso é algo que, sobre todo, o profesorado de secundaria que o trae moi de cabeza. Pois tamén existen aplicacións que nos axudan a detectar se un texto pois foi feito con unha inteligencia artificial. Entón, detección de plagio, identificación de patróns estilísticos automáticos, etcétera. Entón, pois todo isto son ferramentas que xa existen a día de hoxe e que en moitos casos temos a nosa disposición ferramentas que son gratuitas ou que podemos utilizar durante un tempo de forma gratuita ou que están a uns prezos máis ou menos asequibles. En relación a isto, pois trouxen tamén unha proba de audio que a ver se podo poñer eu desde aquí. É que non quería xusto eso. Non sei se podedes vos darlle ao play do audio. É un texto que collín da vosa web. Máis de 4 ou 5 anos da defensa dos intereses do sector. A Federación de Libreiros de Galicia é unha institución sen fins de lucro que foi constituída en 977 por un grupo de libreiros e libreiras comprometidos. Integrada actualmente por máis de 4 ou 5 librerías de toda Galicia, leva máis de 4 ou 5 anos traballando pola defensa dos intereses comuns do sector e fomentar o crecemento dos lectores con diversas campañas. Ahora xa vichedes a imaxe, non? Xa non vos podo facer a pregunta de si recoñecíades a voz. Había varias voces para escoller e, pois escollín aí a voz de Bob Esponja. Tamén é un conversor de texto a voz e que é de uso gratuito, vale? Temos un montón de voces aí para escoller, igual que antes, non? Neste caso, sí que a voz non está preparada para falar en galego, pero, tampouco fai tan mal, non? Ten máis problemas coa lectura de números. Entón, aínda teñen que mellorar, non? Aí é cando vemos que cousas están feitas con inteligencia artificial, pero sí é certo que, que temos un montón de ferramentas que nos poden axudar. Vale, este era o texto que vos comentaba antes, non? O texto que empreguei para o vídeo da benvida, non? Xa vedes que este texto é curtiño, non? Pois porque lle pedín un breve texto, vale, pero despois o seguinte que fixen foi coller ese texto e darllo a unha aplicación de inteligencia artificial que xera vídeo. E díxenlle como ti queiras. O sea, só lle din o texto que xerou o chat GPT e lle dixen xera un vídeo. E entón, este é o vídeo que fixo. Vamos a ver só un trociño, porque fixo un vídeo bastante longo. O mundo está a cambiar. A tecnoloxía avanza a un ritmo nunca visto. A inteligencia artificial, que antes era cousa de ciencia ficción, agora é unha realidade. A IA está a revolucionar moitos aspectos das nosas vidas sen facer ruido, incluindo a forma en que lemos e interactuamos cos libros. As bibliotecas, eses salóns sagrados do coñecemento, non son inmunes a esta onda tecnolóxica. A IA está a topar pouco a pouco o seu lugar entre os andeis, cambiando a forma en que se catalogan, se recomendan e se accede aos libros. Esta nova era presenta oportunidades emocionantes tanto para os lectores como para os bibliotecarios. Imagina entrar nunha biblioteca e en vez de buscar entre filas interminables de libros, simplemente escribir un tema ou un autor nun ordenador. Ao instante aparece un mapa no teu teléfono, guiándote directamente á localización exacta do libro dentro da biblioteca.
Este é só un pequeno exemplo de como a IA está a transformar a experiencia da biblioteca. Nas seguintes seccións afondaremos nas formas en que a IA se está a utilizar nas librarías e bibliotecas hoxe en día, explorando tanto os beneficios como os desafíos que acompañan esta nova tecnología. Un dos beneficios máis significativos da IA é a súa capacidade para mellorar a forma en que os lectores descobren novos libros. Os sistemas de recomendación tradicionais adoitan basearse na popularidade ou na clasificación por xéneros, o que pode limitar os lectores aos libros que xa saben que lles gustan. Os algoritmos de IA, por outra banda, poden analizar grandes cantidades de datos, incluindo o historial de préstamos anteriores dun lector, as súas preferencias e incluso as reseñas en liña, para suxerir libros que se axusten aos seus gustos únicos. Esta abordaxe personalizada ás recomendacións de libros pode abrir aos lectores a un mundo de novos autores, xéneros e ideas que, de outro xeito, nunca terían atopado. Para os bibliotecarios, a IA ofrece unha ferramenta poderosa para xestionar e organizar vastas coleccións de libros. Os sistemas impulsados pola IA poden automatizar tarefas que requiren moito tempo, como catalogar as novas adquisicións, xestionar o inventario e incluso detectar libros danados. Isto libera aos bibliotecarios para que se centren. Bueno, parar porque sigue, O sea, non sei que vos parece, a min deixoume a verdade que fascinada, non? Cando lle pasei o texto, porque está dicindo un montón de cousas que non estaban no texto inicial, non? E empeza a falar de, na seguinte sección veremos, e en que momento che dixen eu nada, de galego a inglés e despois de inglés outra vez a galego. Entón, eso, claro, eso detectamos, bueno, pois porque sabemos como funciona, e aquí, bueno, pois tamén porque vos sodes evidentemente do sector, entón tamén daste conta dos erros que pode haber, non? Se o mellor despois mete a pata en outra cousa que di algo que non é. Pero tamén é un dos problemas da inteligencia artificial e sobre todo en relación cos datos, non? O que comentábamos antes, dos datos que lle pasamos á inteligencia artificial. E aquí voume ir un pouquiño do tema, pero volto para contarvos unha anécdota en relación aos sistemas de traducción, non? Gaio, que ven de OpenTrad, é un traductor que desenvolvimos en colaboración con outras empresas e universidades desde Imagine Software. Entón, evidentemente, sabemos moi ben como funciona. É un sistema de traducción automática por regras. Por lo tanto, sabemos onde falla, non? Falla na colocación de pronomes, non? Pois, hai veces que o pronome te ou che ten que ir ao final e non o pongo ao final, ou máis ben ao revés, non? O pongo ao final cando non debería. Bueno, sabemos que pode fallar aí na colocación dos pronomes e sabemos tamén que falla cando hai nomes propios que non ten registrados na base de datos, non? Pois cando hai alguén que empeza a ser famoso por algunha cuestión e ten un nome que é traducible, pois o traduce, non? Ata que non o metamos na base de datos para que non o traduce. Entón, pois así, pois unha pilar se convirte en piar e cousas dese estilo, ou a anécdota de Sobrado dos Monxes. Entón, sabemos que falla aí. Polo tanto, sabemos onde os revisores humanos teñen que ir a buscar os erros e revisar. Claro, porque, como dicía, é un sistema de traducción automática creado con regras. Agora, digamos que o que está de moda son os traductores automáticos estatísticos, que lle damos un montón de texto en dúas linguas, pois en este caso, por exemplo, galego e castelán, non? Que xa están traducidos e que o sistema aprenda de esos textos que están traducidos, non? Entón, bueno, pois a pilar se traduce por piar, vale? E iso se o ve moitas veces, aprende. Pero, claro, as traduccións normalmente, pois, pode ser que teñan erros ou despois pode ser que o texto que lle demos para traducir non coincida exactamente co texto que ten aprendido. Se o que hai de diferencia é un non, pois a frase cambia completamente, non? Se eu digo, non sei, pois as máquinas van dominar o mundo,
non é o mesmo que as máquinas non van dominar o mundo. Vale, pois o problema deste tipo de traduccións é que non sabemos onde temos que buscar os erros. Non? Entón, bueno, dice que traducen moito mellor, pero cando hai un erro é máis difícil localizalo. Entón, bueno, que todo ten vantaxes e inconvenientes, e isto viña a como sabemos como funciona isto, non? Como fai esa traducción, entón sabemos por que se equivoca e di bibliotecarios en vez de libreiros, e nos fala tanto dos bibliotecarios. Pero bueno, seguimos avanzando. Vamos a centrarnos xa no sector, non? Cales son as oportunidades da inteligencia artificial para as librerías? Bueno, se comentábase no vídeo a personalización de recomendacións, non? Empregando inteligencia artificial podemos analizar os hábitos de compra e lectura dos clientes para ofrecer recomendacións de libros personalizados. Evidentemente, isto ten que ser con contido digitalizado, non? É dicir, os clientes que teñamos online, a non ser que aos clientes que veñan á librería les fagamos unha ficha e pasemos esos datos, non? Senón, evidentemente, estamos falando sempre de contido que está digitalizado. Ben, estes sistemas de recomendacións, bueno, pois por xéneros, por libros máis lidos, por clientes similares, etc. Supoño que coñecedes recomendadores de moitos tipos de sistemas de e-commerce, non? Ou de visionado de series, etc. Outra das cousas tamén que comentei antes, a optimización da xestión de inventario, pois pódese facer unha predicción da demanda, non? A inteligencia artificial pode analizar tendencias de venta por tempadas, por eventos, predicir a demanda de certos títulos, pois axudando a ter un inventario optimizado e reducir a sobrecarga ou a escasez de produtos. E incluso poderíase automatizar o proceso de reabastecemento, non? Pois asegurando que os títulos máis vendidos estean sempre dispoñibles. Tamén podemos mellorar a experiencia do cliente, pois, por exemplo, con asistentes virtuais, non? Os chatbots, pois, poden axudar aos clientes a atopar libros, a responder preguntas frecuentes, incluso a realizar recomendacións, pois, mellorando a atención ao cliente en liña. E xa nos podemos ir a outro tipo de cousas, como por exemplo a realidade aumentada, que combinada con inteligencia artificial, pois pode ofrecer experiencias interactivas, incluso nas librerías físicas, non? Como proporcionar información adicional sobre un libro. Imaginade que vou co meu smartphone, non? Á librería e teño unha aplicación onde, pois, ao sinalar ou poñer coa cámara o lomo dun libro ou a capa dun libro, teña información sobre ese libro. E despois, bueno, pois como xa comentamos antes, a automatización de tarefas, non? Pois, por exemplo, a xestión automatizada de prezos, a inteligencia artificial, e isto xa o están facendo, bueno, en determinados sectores, pode axustar os prezos en tempo real, pois considerando factores como a competencia, a demanda, promocións, determinados días en concreto, etc. E tamén pode optimizar o marketing, non? Pois as campañas de marketing poden ser, tamén estamos falando sempre online, poden ser personalizadas utilizando inteligencia artificial, o que permitiría, pois, segmentar mellor a audiencia e optimizar estes esforzos realizados dentro do marketing digital. Máis cousas. A análise de tendencias e comportamento do clientes, bueno, si temos información suficiente, non? Si temos volume de datos sobre as preferencias de lecturas dos clientes, poderíamos identificar tendencias emerxentes, non? E adaptar a nosa oferta a estas novas demandas. Por exemplo, supoño que cousas que pasarán, pois, non sei, se mañá aparece unha serie de zombies, pois o mellor iso fai que haxa máis lectura de libros de zombies, non?
Bueno, pois cousas como esas que podan ser, se temos volume de datos, automatizadas mediante inteligencia artificial. Incluso podría haber novos modelos de negocios, pois ofrecer servizos de selección de libros personalizados por suscripción, por exemplo, ¿no? Pois te suscribes e te mandamos un libro ao mes que vai ser personalizado para ti en relación aos teus gustos, ¿no? Ou tamén podería haber optimización da logística, ¿no? Da cadea de suministro, reducindo tempos de entrega, ou se facemos envío, ¿no? desde un e-commerce, bueno, pois optimizando roteiros de entrega para reducir tempos e custos. A interacción multicanal, que se refire á integración de experiencias de compra en distintos canais, non? Por exemplo, permitindo aos clientes comprar en liña, recoller en tenda ou ao revés. Isto, evidentemente, hai moitas desas cousas que se poden facer sen inteligencia artificial, pero que, bueno, tamén existen aplicacións de inteligencia artificial que nos poden axudar a melloralas. E, ademais dos beneficios ou das posibilidades, temos que falar tamén dos riscos, non? Bueno, evidentemente, para min, o primeiro risco sería, pois, se levamos todo a online, non? A personalización do servizo en digital, pois o primeiro risco sería a deshumanización da experiencia do cliente, non? Que é un dos valores básicos se vamos a unha librería, non? Ou incluso online, o uso excesivo de chatbots ou asistentes virtuais, bueno, pois tamén pode afectar negativamente a experiencia do cliente se parece que detrás non hai unha persoa, non? Se detrás non hai ninguén e parece que nos vai recomendar sempre unha máquina, non? Cando o asesoramento persoal dunha librería física pois é moi ben valorado, non? Ou que se vexa como unha falta de empatía, bueno, pois esa deshumanización pode ser un risco potencial. Tamén a dependencia excesiva dos algoritmos, non? Pois porque, como comentaba antes, os algoritmos poden ter nesgos polos datos polos que foron adestrados, e isto podería resultar en recomendacións limitadas ou inxustas, non? Que non reflictan a diversidade de intereses ou das necesidades dos clientes, non? Imaginamos, bueno, pois agora resulta que temos un chatbot que recomenda, pero só recomenda, non sei, pois literatura en castelán. Pois mal, non? Si estamos buscando un libro en galego, por exemplo. E tamén que estas recomendacións pode ser que tamén creen un efecto burbulla, non? Que poden reforzar as preferencias dos clientes, limitando a súa exposición a novos xéneros, autores ou perspectivas, empobrecendo ao final a experiencia de descubrimento de novos libros. Despois tamén está o tema da privacidade e da seguridade dos datos, que é moi importante. Si xestionamos e guardamos grandes cantidades de datos dos clientes para personalizar as súas experiencias, bueno, pois corremos o risco de que esos datos pois podan ser vulnerados, mal utilizados, hackeados, etc. Non? Entón, aí hai que ter moito cuidado con iso. E tamén incluso os clientes pois poden non querer ceder datos para facer esas recomendacións. Tamén pode haber un impacto no emprego, non? Si automatizamos tarefas administrativas, e de atención ao cliente, pois pode ser que se necesite menos xente, falando de grandes librerías ou de cadeas, etcétera. Bueno, pois, ao mellor para venda directa ou xestión de inventario, pois case non necesitamos a ninguén, non? Ou que se cambien as habilidades que se requiran.
Tamén pode ser outra cousa, non que se necesite menos xente, sino xente con diferentes capacidades ou habilidades. E despois tamén están os custos e o mantemento, non? Porque falábamos de aplicacións de inteligencia artificial que poden ser gratuitas, pero en canto, xa nos poñemos a ver cousas que vamos a utilizar no ámbito comercial, non? No ámbito profesional, pois seguramente poden ter un custo, e se somos unha librería pequena, pois o mellor o investimento non nos encaixa co beneficio que lle podemos sacar. E ademais tamén hai que ter en conta o mantemento, non? E a actualización, pois que tamén, para que se sea efectivo, hai que ir actualizando todo isto. Pode haber problemas de fiabilidade, pois xa dicíamos, non? Erros nas recomendacións e que isto se xa unha experiencia negativa para o cliente, e todo isto vai depender dos datos que lle demos, e despois vamos a ter tamén unha dependencia da tecnoloxía, non? Si a tecnoloxía falla ou si en algún momento non está disponible, si estamos utilizando un servizo en liña, pois seguramente poderá afectar a nosa operación diaria. Podería haber unha erosión da identidade da librería, non? Si uniformizamos a oferta, non? Si ao final todo o mundo vai recomendar o mesmo, e perda desta selección personalizada, da personalidade ao final de cada, cando estamos falando de librerías pequenas. Tamén pode haber un impacto na relación cos editores e os autores, non? Porque existe o risco de que os algoritmos favorezan a certos editores ou autores pois máis populares ou máis rendibles, co que isto podería dificultar a visibilidade de autores independentes ou menos coñecidos, ou tamén que influíse na negociación dos dereitos, non? Porque, si a capacidade de predicir con maior precisión que libros poden ser exitosos, pois ao mellor resulta que iso pode facer cambiar a relación que hai entre librerías, editores e autores. E despois tamén están os temas de responsabilidade ética, non? A transparencia no uso da IA, dicir, estou utilizando inteligencia artificial e a estou utilizando así, no que respecta á recompilación e uso dos datos dos clientes, porque a falta de transparencia xera desconfianza sempre, non? E despois tamén dicir, pois, se hai decisións automatizadas, pois tamén ver se isto pode ser xusto ou non. E por último, pois existen, como xa existen, independentemente da inteligencia artificial ou non, riscos de monopolización, non? Si as grandes empresas con acceso a tecnoloxía avanzada e grandes volumes de datos poden monopolizar o uso da inteligencia artificial no sector, desplazando a outras librerías máis pequenas que, ao mellor, non teñen acceso a utilizala, non? Entón, seguro que hai máis, pero estos son así como a grandes rasgos os problemas ou os riscos potenciais que eu podo ver dentro do sector. Despois tamén hai, non só para o sector das librerías, sino en xeral para o sector cultural e creativo, unha serie de desafíos que veñen da man desta inteligencia artificial xenerativa da que falábamos antes, da de creación de contidos, non? Porque esta inteligencia artificial pode desafiar o valor creativo. E isto estamos vendo, non? Porque se fala moito desto agora, porque de quen son as creacións que facemos a través dunha inteligencia artificial, non? E é creatividade ou é arte, non? O que estamos facendo, a quen lle corresponde, quen pode ter os dereitos, non? Tamén desafía o valor da propiedade. A partir de que datos se crean, se estamos falando, por exemplo, de imaxes, estas imaxes, non? A partir de imaxes libres de dereitos ou a partir de imaxes con dereitos? Entón, como retribuímos a xente
a partir da cal se fixeron, non? Collimos as súas obras para facelo, con permiso, sen permiso, bueno, pois se desafía aí tamén o valor da propiedade. Tamén se desafía o valor das institucións culturais, non? Porque, bueno, a inteligencia artificial ten o potencial de crear formas diferentes e enriquecedoras de navegar polo contido cultural, entón podemos ter boas prácticas e facer máis accesible este patrimonio ou non, ou facer totalmente o contrario. E despois tamén desafía o valor da diversidade cultural polo que xa comentaba antes dos problemas relacionados coa diversidade cultural e lingüística que podemos ter nos datos que utiliza a inteligencia artificial. Polo tanto, requírense políticas e medidas públicas para previr discriminación nas plataformas baseadas en inteligencia artificial. E aquí, nos co galego, o temos moi claro, non? Eso que temos que estar aí se non queremos desaparecer, non? Con todo o bon e o malo que ten estar aí. E por último, bueno, pois evidentemente tamén hai unhas preocupacións éticas en canto a IA xenerativa. Tamén, polo que comentaba antes, a súa capacidade para crear contido falso pero que parece realista, non? Entón, aquí temos os problemas de creación de deepfakes, de desinformación, a difusión de noticias falsas, non? E despois o que xa comentábamos, non? As preocupacións relacionadas coa privacidade e o consentimento dos datos, non? Tamén, bueno, pois tamén xurdiron últimamente problemas con tema de recreación de voces, non? De artistas ou actrices, foi, non? Un dos casos que non cederon a súa voz, pero que houbo quen acolleu e creou un xerador de texto-voz e inteligencia artificial coa súa voz, sin pedir permiso. Bueno, pois todo iso ten que ser regulado, non? Que os datos pois estén nesgados, sexan incompletos, pode perpetuar estereotipos, prexuizos. Existen varios casos xa de, por exemplo, inteligencias artificiais que se utilizaron para analizar currículums en departamentos de recursos humanos e creo que foi en Amazon e que acabaron despedindo a inteligencia artificial porque, bueno, pues perpetuaba presuizos que xa había, non? Ou, por exemplo, no noso sector, non? No sector TIC, que hai moi poucas mulleres. Bueno, se unha empresa vai utilizar os datos que xa ten de empregabilidade e de persoal para alimentar unha inteligencia artificial que traballe en recursos humanos, pois que pasa? Que vai ter moitos máis datos que homes de mulleres, polo tanto vai potenciar a contratación de homes antes que a contratación de mulleres. Entonces, bueno, a IA é tan boa ou tan mala como os datos dos que parten, non? O tema de propiedade intelectual e dereitos de autor que xa comentamos, non? De obras artísticas, textos, música, pois, bueno, cuestión sobre atribución, recoñecemento adecuado dos creadores orixinais. E bueno, e despois, ademais de todo isto, o custo e o impacto ambiental, non? Dicía ao comezo que podemos utilizar a inteligencia artificial para loitar contra o cambio climático, pero a inteligencia artificial tamén aporta ao cambio climático porque temos un montón de ordenadores encendidos día e noite para adestrar redes de neuronas artificiais. Necesitamos pasarlle un montón de datos e que estén aí funcionando durante moito tempo e ter esos datos na nube, bueno, pois tamén ten un custe tanto de enerxía, non? como de diñeiro. Por tanto, outro dos traballos que hai que facer é intentar reducir ese custo e ese impacto ambiental da inteligencia artificial. E quero acabar con algúns exemplos prácticos que encontrei de aplicacións para librerías.
como, bueno, existen sistemas de recomendacións de libros, non? O que pasa que aquí sí que non son públicos, non? É dicir, non están a disposición de calquera usuario, pero sí existen e bueno, si os hai de pago, evidentemente Amazon ten un e despois empresas como Bertelsmann ofrece motores de recomendación específicos para librerías que se poden personalizar segundo a necesidade do negocio, non? Para inventario e logística, tanto a aplicación Zoho como Inventory, que son aplicacións de inventario normais, pero que teñen partes nas que utilizan inteligencia artificial para prever a demanda de produtos. Temos asistentes virtuais e chatbots como Ada ou Tars, que poderías enganchar a unha páxina web para facer recomendacións, preguntas frecuentes, etc. Temos aplicacións como HubSpot ou Sprinkle que fan análise de datos e marketing e que tamén contan con aplicacións de inteligencia artificial para analizar o comportamento do usuario, para segmentar a audiencia, etc. Aplicacións como Competera, que é un software que utiliza a inteligencia artificial para análise de precios e optimización, non? Entón, que se podería utilizar para manter uns prezos competitivos ou maximizar as marxes. Hai plataformas para axudar na selección de libros, en este caso tamén son plataformas propias, non? de algunhas grandes empresas de venta de libros. Temos aplicacións simples de realidade aumentada, pois onde podemos facer pequenas aplicacións como con Blipar, non? E ofrecer experiencias interactivas aos clientes, e estas sí están ao alcance de calquera, non? Onde na portada dun libro podamos dar máis información. E, bueno, xa digo, aí vos deixo para a optimización de cadea de suministros, protección de dereitos, diferentes tipos de aplicacións que están incorporando inteligencia artificial. Xa digo, aquí hai de diferentes custos e de diferentes características, pero bueno, hai cousas xa específicas que podedes utilizar e xa hai quen as está utilizando, non? Evidentemente, a maioría son as grandes, porque tamén é moi difícil encontrar datos sobre librerías pequenas que estén publicados, non? Pero, bueno, Barnes & Noble utiliza recomendacións personalizadas, en Waterstones utilizan chatbots e asistencias virtuais para dar un servicio cliente 24/7. Amazon, por suposto, sistemas de recomendacións, prezos dinámicos e xestión de inventario. No New York Times, aínda que non é unha librería, pero que sí ten un sistema de recomendación de libros en función dos intereses dos lectores, non? E ten, é un sistema de recomendacións que se chama Books of the Times e que personaliza con inteligencia artificial. Os libros electrónicos de Rakuten Kobo tamén utilizan inteligencia artificial para personalizar a experiencia de lectura na súa plataforma, non? E os usuarios poden suxerir libros que se asusten ás súas... O sea, o sistema lles pode suxerir aos usuarios libros que se asusten ás súas preferencias. E tamén, por exemplo, a librería virtual da Universidade Nacional Autónoma de México implementou sistemas de inteligencia artificial para personalizar a compra en liña. Entón, garda o historial do usuario e, lle vai recomendando posibles futuras compras, mellorou a usabilidade do sitio e din que incrementaron as ventas. Temos outras como Powell's Books,
que é unha librería independente pero das máis grandes, que utiliza a inteligencia artificial para optimizar a xestión do seu inventario e, bueno, pode predecir a demanda e reducir o exceso de stock. El Libro FM, que é unha plataforma de compra de audiolibros a través de librerías independentes, pois utiliza inteligencia artificial tamén para ofrecer recomendacións de audiolibros personalizadas, non? E por último, Chapters Índigo, que é unha das principais cadeas de librerías en Canadá, pois implementou ferramentas de marketing impulsadas por inteligencia artificial para implementar as súas campañas de correo electrónico e ofertas en liña. Entón, bueno, segmentan os clientes en función do seu comportamento e preferencias e así, bueno, pois fan mellores recomendacións. E vale, bueno, son as imaxes simplemente. Entón, para librerías independentes, non? Porque diredes, vale, utiliza Amazon moi ben ou utilizan estas grandes, pero nós que podemos facer? Bueno, pois si hai cousas, non? Si hai plugins para extensións de plataformas de comercio electrónico. Non sei se vos son, pois WooCommerce é unha plataforma de correo electrónico moi utilizada, pois teñen plugins e extensións que utilizan a inteligencia artificial para facer estas recomendacións personalizadas, non? Entón, bueno, hai cousas xa no ámbito máis pequeno e máis achegado a unha pequena librería que se poden utilizar, non? Para unha tenda en liña, evidentemente. Os chatbots, hai chatbots moi sinxelos como Tidio ou ManyChat que tamén se poden integrar facilmente en sitios web ou redes sociais e que, bueno, pois permitirían, non, ter esta resposta con inteligencia artificial na web. Tamén podemos predicir a demanda con ferramentas como StockTrim ou unha xestión simple de inventario con IA, con solucións como Inflow, que utilizan esta análise predictiva para axudar a pequenas librerías e manter un equilibrio adecuado no seu inventario. Entón, que a pequena escala si hai cousas que podedes utilizar. E despois, bueno, pois as típicas ferramentas de marketing online, como pode ser MailChimp, pois tamén teñen integradas capacidades de inteligencia artificial para optimizar campañas de correo electrónico, non? Ou publicidade digital dirixida. Bueno, que son cousas que posiblemente xa estiverades facendo, non? E que existen pequenos plugins de inteligencia artificial, bueno, pois que poden axudar a melloralo. Bueno, isto xa creo que xa comentei un pouco por riba, non? Como as ferramentas como Google Analytics para análise do sitio web e tamén dar máis información sobre que nos ve e que é o que está vendo, non? Na nosa web, para a partir de aí poder tomar decisións, ou o seguimento de tendencias, non? Hai unha ferramenta que se chama BookSumo que permite, bueno, pois seguir as tendencias literarias ou en redes sociais ou na web e, bueno, pois podemos utilizalo para adaptar a oferta de libros e se queremos, pois, aliñarnos ao que está en auxe, non? Isto pode permitirnos, bueno, pois manternos competitivos ou facer descontos e promocións automatizadas, non? Que, por exemplo, pois é unha das cousas que podemos encontrar en Amazon. E vou pasar, vale, para irse a recomendacións de, bueno, se nos poñemos a facer estas cousas, non? Hai que ter en conta que
debemos manter un equilibrio, non, entre a tecnoloxía e o toque persoal, non? Pois enlazar, con isto o que intento é enlazar o que vimos en oportunidades co que vimos en riscos, non? Entón, ese toque persoal e as recomendacións manuais, ademais das personalizadas, moi importante a protección de datos e o cumplimento das leis de protección de datos europeas e evitar, na medida do posible, os nesgos nos algoritmos, avaliar moi ben o custo-beneficio, non? Porque non todas as ferramentas de inteligencia artificial pois poden ser necesarias ou accesibles para pequenas librerías. Entón, bueno, pois ver a escalabilidade do que vamos a facer. Vai ser moi importante a comunicación tanto co persoal como cos clientes e a capacitación, non? Pois se queremos utilizar inteligencia artificial, como e cando e por qué e como utilizala ben, entón eso xa o estades facendo, e unha innovación continua, non? Ao final isto supoño que xa sabedes porque non é só para isto. Entón, bueno, pois un asesoramento, diría tamén, que sería moi recomendable, e, como sempre, empezar por cousas pequenas, non? E ir probando a ver que o que pode encaixar e o que non coa vosa forma de traballo. Para rematar, vamos a vivir nunha sociedade con inteligencia artificial, polo tanto, o desenvolvemento desta inteligencia artificial debe darse nun marco que garanta o respecto e a promoción e a protección dos nosos dereitos, non? E dos nosos datos. Entón, os valores deben rexer todas as etapas do ciclo de vida dos sistemas baseados en inteligencia artificial, e asociado a isto, pois, o que xa comentábamos, non? Dos valores de xustiza e non discriminación. Debemos pois ter moi clara a seguridade dos datos e a seguridade das persoas, non? E a protección contra posibles ataques, a privacidade e a responsabilidade, non? Víamos, cando vos comentaba das posibilidades do futuro da inteligencia artificial, pois era como unha posibilidade ou un mundo vendo a parte positiva do que pode aportar a inteligencia artificial, pero creo que sabemos por experiencia que as novas tecnoloxías non sempre nos traen cousas positivas ou non só cousas positivas, non? Sino que en moitos casos pois tamén acarrean problemas e discriminacións. Polo tanto, bueno, eu creo que se deben xerar mecanismos apropiados que permitan levar a cabo procesos de auditoría, sistemas de atribución, non? De autoría para onde sexan necesarios e que as decisións que se tomen a través de inteligencia artificial pois que sexan decisións éticas e boas para a sociedade. E nada máis. Graciñas. Non sei se tedes algunha pregunta ou queredes que comente algunha cousa máis. Temos aquí un micro por se alguén quere facer algunha pregunta que levante a man e yo acercamos. Sí, hai unha pregunta por aí. Gracias. Hola, cualquiera podría publicar un libro con inteligencia artificial. ¿Le podrían hacer un libro? Publicar un libro? Bueno, realizar un libro. Sí, eu creo que a día de hoxe un usuario pode autoeditar o seu propio libro. Entón, se xa o podemos facer hoxe con ferramentas que existen, evidentemente con inteligencia artificial vai ser máis fácil. Pero creo que eso xa é algo que hoxe... Claro, xa se está facendo. Sí.
Agora, o que sí se fará máis facilmente será, bueno, pois o mellor resulta que non todo o libro escribo eu, non? E utilizo ferramentas que me axuden a escribir un libro. Sí, eso. Eu non diría, que vayamos a encontrar libros escritos por inteligencias artificiais, non? Polo menos non de momento. Pero sí vai ser moi posible que escritores utilicen inteligencia artificial para potenciar a súa creatividade ou para resolver certas partes do seu proceso creativo. De feito, non coñezo tanto no sector dos autores de literatura, pero, por exemplo, na creación de guións sí se está utilizando, non? Porque para que xurdan ideas, non? Para iso sí funciona moi ben, non? Si podemos dicirlle a unha inteligencia artificial, pois créame unha historia con 3 personaxes onde, non sei, pois sexan de distintos países e con estas características. E nos pode crear unha historia e a partir de aí, pois nos podemos coller eso e transformalo nunha obra, non? Por exemplo. Pero digo que non creo que vayamos a encontrarnos, polo menos de momento, con libros creados por inteligencia artificial, porque de feito a serie Black Mirror, que fala moito de, bueno, pues, da tecnoloxía, do futuro, etc., probaron a crear un guión con inteligencia artificial e non o levaron adiante porque dixeron que era unha basura. Entón, bueno, pois ainda non estamos nese punto, non? Pero sí como unha ferramenta de axuda, aí sí, non? Igual que, por exemplo, as ferramentas de creación de imaxes, non? Cos que está habendo moitos problemas en canto a temas de dereitos e moitas reivindicacións de, bueno, pues de ilustradores, de ilustradores, ilustradoras, creadores, etc. Bueno, pues segura, o sea, non vamos a poder utilizar ou non deberíamos utilizar unha imaxe creada con IA para algo comercial, pero sí nos pode servir como inspiración para despois crear, non? Os meus alumnos do máster de videoxogos utilízano para crear referencias, non? Estume plantexando un videoxogo, bueno, pois como pode ser? Pois digo a inteligencia artificial o que teño na cabeza, pois que era unha historia onde haxa, non sei, pois esa dunha chica que loita contra un dragón. Digolle eso a inteligencia artificial e me xera unha imaxe e sobre esa imaxe pode empezar a traballar outras cousas como parte do proceso creativo. Aí sí podemos utilizar a inteligencia artificial como ferramenta. Eu, cando preparaba esta charla, estaba pensando que unha cousa na que eu, por exemplo, utilizaría a inteligencia artificial sería para facer textos pois como das contracapas dos libros ou os textos breves de resumen, etc. Pois para eso unha inteligencia artificial nos pode axudar perfectamente, non? Porque facendo resumos é moi boa, non? Entón, non lle estamos dicindo que cree nada novo, senón que nos resuma algo, e para eso funciona moi ben. Si tiñas unha pregunta. Sí, bueno, ante todo agradecer a charla, porque creo que está sendo moi ilustrativa e máis nun contexto como este, onde todos temos moitas máis dúbidas que certezas, non? Sobre a cuestión de inteligencia artificial. A miña pregunta ten como dúas, bueno, hai como dúas líneas, non? Ou dous apartados, non? Por un lado están as cuestións de orden ético, é dicir, non sei se neste momento temos mecanismos suficientes desde o punto de vista da regulación para que realmente o desenrolo da inteligencia artificial poda digamos, aportarnos máis beneficios que problemas, non? É dicir, eu creo que toda a tecnoloxía disruptiva, como este caso, pois, eu creo que a todos nos xenera, non? Sempre que se establece algo así na historia da humanidade, pois efectivamente, non? Xurden estes riscos e estas oportunidades ou estes grandes beneficios, non? Pero realmente estamos preparados para esta tecnoloxía
neste momento, que ferramentas temos tamén para protexernos, non? Vale. E por outro lado, tamén me gustaríame tamén preguntar sobre as cuestións que ten que ver con aspectos concretos, como a cuestión respecto ás librerías pequenas, non? Si realmente en este momento a inteligencia artificial pode ser unha ferramenta tamén disruptiva para as librerías e sobre todo manter esa estructura que temos en Galicia, non? De moitas librerías pequenas, de vila, de cidade, etcétera, que tamén fainos diferentes, non? Ao resto do contexto do Estado. Nada máis, gracias. Vale, gracias. Pois, en relación á primeira pregunta, bueno, eu non quixen meterme demasiado nos temas éticos, porque creo que despois Jorge vai falar máis sobre iso. Claro, a regulación sempre vai por detrás, non? En calquera ámbito. E nas tecnoloxías que avanzan tan rapidamente, pois con máis motivo, non? Pero eu sí creo que se están dando moi bons pasos, non? Vamos a ter a esencia estatal da inteligencia artificial aquí na Coruña, entón tamén a nivel de Comunidade Europea, a nivel de organismos máis supranacionais, tamén se están dando pasos. Eu creo que se está vendo a preocupación, non? E se están dando pasos de cara á regulación. O que pasa que, bueno, regular a tecnoloxía como regular internet moitas veces é complicado, non? É case como intentar poñerlle portas ao campo, porque, bueno, pois cada país ten as súas regulacións e hai moitas formas de saltarse diferentes tipos de cousas, pero por eso eu creo que tamén que é importante a concienciación, non? A cidadanía sobre o que isto supón, para que sexamos todos os que demandemos tamén esa regulación, non? Porque evidentemente, e xa non só no tema que vos atañe directamente como librerías, senón como persoas, non? Eu, cando vai ao médico, non me importa que o médico utilice unha ferramenta de inteligencia artificial para que se apoie no seu diagnóstico, pero quero unha persoa do outro lado. Non quero que me diagnostique unha máquina, non? E claro, estamos nun mundo capitalista onde pois pode pasar perfectamente, non? Se en vez de ver a utopía vemos a distopía, que o día de mañá, pois quen teña diñeiro poda pagarse un médico humano e quen non o teña, pois que sexa diagnosticado por unha máquina, non? Entón, temos que poder predecir tanto o bo como o malo para intentar levar os avances por onde queremos que vayan. Entón, volvo á túa pregunta. A regulación, como sempre, vai por detrás, pero creo que se están dando bons pasos. E despois, en canto a vos e o que vos pode afectar e como podedes aplicar, evidentemente, podedes aplicar a inteligencia artificial se tedes un e-commerce, o sea, se vendedes online, pois sí. Se non vendedes online, vexo o máis complicado, e de todas formas, o que eu recomendaría sería que vos agrupárades para iso, é dicir, pensar, por exemplo, pois non sei, na xestión de inventario. Bueno, pois se todos queremos unha xestión de inventario que con unha aplicación e que inclúa inteligencia artificial, bueno, pois agruparse e negociar conxuntamente con algunha empresa de xestión de inventario para todos, non? O sea, crear comunidade e facelo en conxunto, porque será máis beneficioso para todos. Non vexo a ningunha pequena librería facendo unha grande inversión en inteligencia artificial a día de hoxe, non? O sea, sí é certo que hai pequenos plugins ou despois que, non sei, se tedes unha newsletter, pois que podades utilizar estas ferramentas, non, como usuarios, pois para crear a newsletter, para poñerlle unha imaxe, para, non sei, para facer un postal de Nadal con un vídeo, o que sexa, aparte desas utilizacións de usuario, despois eu vería se estades todos xuntos para contratar unha aplicación, non? Porque senón o voso valor é o cara a cara, non? E a presencialidade, entón eso non hai que perdelo.
Moitísimas grazas. Non sei se hai algunha pregunta máis en sala. Quero aproveitar tamén as persoas que nos están a seguir dende o streaming, que tamén nos poden trasladar as súas consultas a través do chat habilitado para iso na plataforma. Vou comprobar que non haxa ninguna pregunta, que de momento non a hai. E se en sala non temos ningunha pregunta máis, imos a dar paso entón ao café. Para a xente que está no streaming imos pausar e xa reanudaremos cando sexa o seguinte relatorio, e para a xente que está aquí na sala pois tedes que desplazarvos ao edificio contiguo, ao centro de emprendemento no Gallaste, que está montado ali o café. Son agora as 11:38 da mañá, así que damos media hora para regresar. Ás 12:08 ou 12:10 comezaremos co seguinte relatorio. Moitísimas grazas. Grazas.
Sí. ¿Ya? Hola. Sí. Bueno, hola, despois deste pequena pausa do café e despois da charla que tuvemos con Luz, que creo que foi moi interesante, non? Sobre todo para empezar a orientarnos un pouco neste mundo tan complexo que xa estamos vivindo e que se nos van encima. E, bueno, despois desto, pois hoxe temos con nos a Jorge Carrión. Somos libreiras, somos libreiros, creo que non fai falta presentar a Jorge Carrión, pero, bueno, coméntovos que é doutor en Humanidades pola Universidade Pompeu e Fabra, non? E, bueno, toda a xente de librerías, eu creo que desde este libro Librerías tan estupendísimo lo amamos, non? Creo que debe ser unha cosa unánime. Despois desto, pois, escribeu contra Amazon, no? Donde algunha das cousas que se dixeron hoxe na charla de Luz tamén aparecían aí e donde se facía unha defensa moi interesante pois da presencialidade e do noso papel como humanos en todo este proceso, non? E agora mesmo que estamos nesta nova etapa, digamos, que se nos abre coa inteligencia artificial, creo que vai ser moi interesante escoitalo de novo, dándonos a súa perspectiva, o seu punto de vista. Así que nada máis, que o disfrutemos moito. Bueno, buenas, casi tardes ya. Gracias por la invitación. Creo que os falló solo algo. El alojamiento perfecto, el viaje perfecto, la compañía perfecta, el espacio perfecto, pero la aplicación esta que permite pedirle a Dios que no llueva, ese algoritmo todavía no se ha perfeccionado. En cualquier caso, me llevo un gran aprendizaje. Yo no conocía el concepto lluvia horizontal y lo he aprendido hoy y lo he vivido hoy, de modo que ya es para toda la vida. Siempre que doy una charla con libreros, parto de mis libros y parto de mi experiencia como escritor por respeto. No soy realmente experto en librerías, no he entrado nunca en un programa de gestión de una librería, de modo que no puedo opinar desde dentro del oficio. Lo que sí he hecho ha sido leer mucho, ir a muchas librerías de todo el mundo y, por tanto, puedo hablar desde fuera. Y lo poco que he aprendido en esos viajes y en esas lecturas lo he expresado en mis libros, de modo que voy a intentar, a partir de mis libros, completar la charla anterior, no desde lo técnico ni desde propiamente la inteligencia artificial, sino creando un contexto, un panorama que nos permita pensar lo que está pasando con una perspectiva más amplia que nos llevaría a, en general, cómo las librerías se pueden enfrentar a la emergencia de lo no humano, ¿no? La charla anterior se ha centrado en la IA, sobre todo generativa. Yo voy a hablar de IA y de ChatGPT, etcétera, pero en un panorama que incluye también la emergencia de lo vegetal, de lo animal, de lo que Donna Haraway ha llamado las especies compañeras en el mundo de hoy, en el cual yo creo que las librerías tienen mucho que decir. Este libro que se ha mencionado antes, Librerías, para que estoy preparando su nueva edición, que se va a publicar el año que viene en Galaxia Gutenberg, lo escribí en el 2012 y lo publiqué en el 2013, ¿no? Creo que es importante siempre situar el pensamiento, situar los libros, los objetos culturales, siempre tienen que ver con un contexto, con una fecha muy determinadas. Y yo creo que en el 2013 estábamos en un mundo muy particular, ¿no? En España, la crisis de 2008 había puesto en jaque justamente las librerías. Empezábamos a recuperarnos de la crisis económica. En el 2005 había nacido YouTube y Facebook. Estábamos en el 2012, por tanto, todos
en una época Facebook, en la cual la conversación social pasaba por esa plataforma. YouTube en realidad no nos afectaba tanto porque se había convertido en un lugar muy del youtuber, como una figura emergente que después llegó al influencer, cuando en 2010 nació Instagram, ¿no? Si leéis la historia de Instagram es muy interesante porque los fundadores de Instagram fueron a Paris Hilton y a las Kardashian y les dijeron que se vinieran a Instagram, ¿no? Que se abrieran cuenta en Instagram. Y ellas les dijeron, ¿y por qué? ¿No? Si no me vais a pagar. Y es muy interesante porque efectivamente la figura del influencer nace como trabajo voluntario a cambio de un valor simbólico que en algún momento llegó a monetizarse, en el caso de ellas dos, pero en que muchos otros, la mayoría, nunca hemos ganado dinero por estar ahí, ¿no? Y esa idea del trabajo gratis para las redes sociales, que no lo sentíamos con Facebook en el 2008-2009, se convierte en una profesión posible con YouTube y con Instagram a partir del 2010 y se extrema en, para mí, la red social más absurda de todas, que es LinkedIn, donde tú trabajas gratis por la plataforma LinkedIn, supuestamente para que alguien te contrate y te dé trabajo, ¿no? O sea, tú estás trabajando todos los días en LinkedIn, generando contenidos para LinkedIn, que ha ganado mucho dinero, porque supuestamente eso te va a permitir trabajar de un modo remunerado en el mundo real, lo que a veces ocurre y a veces no ocurre. Estamos en ese contexto todavía de eclosión de las redes sociales, pero sin impacto real, yo diría, en el ámbito de las librerías. En el 2013 publico Librerías y ahora que lo estoy releyendo para esta nueva edición me he dado cuenta de que el 95% del libro habla de historia de las librerías, habla del pasado de las librerías y habla de las librerías como espacio meramente físico. No es hasta el penúltimo capítulo de Librerías en el cual hablo de las librerías virtuales y juego con la idea de que todas las librerías y todos los libros son virtuales, ¿no? Porque la experiencia de lectura no es una experiencia física, es una experiencia imaginada, mental, virtual. Y sí que hablo ahí de la creación de Amazon y del libro electrónico. Porque son dos fenómenos muy íntimos, ¿no? Sabéis que Jeff Bezos estaba trabajando en Wall Street, estaba ganando mucho dinero, pero vio que en Wall Street nunca llegaría a ser el hombre más rico del mundo y cambia, deja Wall Street y se vuelve al garaje de su juventud y empieza a investigar en el mercado online, que él ve claramente que es el futuro, qué tipo de objeto todavía no hay explotado, ¿no? Que todavía no se está vendiendo en Internet. Ve que ya se venden zapatos, que ya se venden bicicletas, que ya se venden ordenadores, que ya se venden muchos objetos, pero que todavía no hay ninguna tienda especializada en libros. Y crea Cadabra, que es la primera empresa online de venta de libros que crea Jeff Bezos. Para eso se va un fin de semana y hace un curso express de librero de la American Bookseller Association de 20 horas. Ahí entiende lo que le interesa, ¿no? Que es cómo se indexa y cómo se clasifica los libros para comercializarlos, que es el ISBN, esas cosas que él no sabía lo que eran porque no es un gran lector. Y crea Cadabra. A cada un tiempo los buscadores empiezan a indexar alfabéticamente, le cambia el nombre de Cadabra, que es con la C, a Amazon, que es con la A, para que estén antes en las búsquedas, y ahí nace Amazon, que en pocos años se convierte en una empresa realmente muy importante. Esto lo cuento en el penúltimo capítulo de Librerías y hablo del Kindle y del libro electrónico, y si os acordáis, en esos años de la primera década del siglo XXI, cuando llega Kindle, se vendía como el gran libro electrónico y lo que iba a enterrar el libro en papel, ¿no? Ahí hubo complicidad de muchos medios españoles que se dejaron sobornar, porque se puede hablar de soborno. Las presentaciones de Kindle a los medios eran unas presentaciones en las que los 100 periodistas se llevaban un Kindle gratis y salían con muchas ganas de compartir, ¿no? Esa nueva... eso pasa mucho con el periodismo tecnológico, se regalan muchos iPhones y muchos Huawei y por tanto los periodistas
al recibir algo que cuesta 1.000 euros, se sienten que tienen que defenderlo y publicitarlo gratis en sus medios de comunicación. El Kindle fue vendido como el libro del futuro. Se leyó en titulares en prensa española que iba a desaparecer el libro en papel, que iba a desaparecer los diarios en papel. Y bueno, pues estamos en el 2024 y eso no ha ocurrido y realmente nadie ha pedido perdón, ¿no?, por haber difundido ese tipo de fake news o de falsas promesas hace pues ya casi 20 años. Yo acabo librerías diciendo que he empezado a leer en iPad, que era, ¿verdad?, no es un libro de no ficción, 2012, pero lo cierto es que en el 2014 me di cuenta de que lo que yo había leído en iPad, me había comprado varios libros en electrónico, me había descargado PDFs que me interesaban de libros antiguos y me di cuenta de pronto un día, en una conferencia como esta, que nunca citaba nada que yo hubiera leído en mi iPad, ¿no? Entonces me di cuenta que yo para leer tengo que tener, como se ve en este libro que estoy leyendo ahora, un lápiz y subrayar, y que mi modo de estudiar, de leer, de recordar, tiene que ver con la experiencia física, ¿no? No sé si las jóvenes generaciones van a seguir leyendo así, probablemente no, pero en mi caso sí, de modo que eso que era cierto en el 2012, en el 2014 ya no era cierto. En librerías, no obstante, en ese 95% hablo de tecnología, por supuesto, pero hablo de una tecnología clásica, que es la tecnología libro, la tecnología códice, que es un invento que realmente pues, ha sobrevivido a los siglos con total vigencia, pero que no deja de ser una tecnología. Sabéis que la Biblia, durante la mayor parte de su existencia, no fue un códice, fue un almacén de rollos, ¿no?, de rollos de papiro, de rollos de pergamino, y después pues, se convirtió en un códice y ha sido en el códice como ha conseguido su gran influencia. Y menciono la Biblia porque realmente en librerías lo que defiendo, de lo que habla el libro, creo, es de la librería como espacio ritual. Es decir, la librería como templo del mundo que creamos en la modernidad, sobre todo desde que inventamos la democracia después de la Revolución Francesa, ¿no? O sea, releyendo el libro me he dado cuenta de que aunque hablo de muchas librerías de todo el mundo y hablo de la historia del libro y hablo de muchos temas, en el centro de librerías lo que hay es una defensa, una historia de la experiencia de ir a una librería como vas a un templo del conocimiento, como vas a un templo del saber, como vas a un templo de la información, para reunirte con una comunidad que comparte esa idea de vínculo, en este caso con los libros en papel. Y me di cuenta que eso es lo que mi madre y mi abuela buscaban en la iglesia, ¿no? Cuando mi madre iba a misa, cada domingo, estaba buscando un lugar de conexión con algo superior a ella, que se expresaba de un modo más o menos abstracto, en una clave de fe, pero sobre todo en que hubiera un grupo de gente que se reconocía cada domingo y que hacía la cola junto para tomar la hostia consagrada y que después se saludaba y hablaba de lo que había pasado durante la semana. Y la misa también se da alrededor de un libro en papel, ¿no? La Biblia como objeto simbólico central de esa reunión. Esa idea de ritual, esa idea de comunión, de encuentro, si la pasamos por un filtro irónico, divertido, lúdico o incluso un poco pecaminoso, ¿no? Porque vamos a las librerías también a beber vino, a tomar café o a ligar, yo creo que tiene mucho que ver con la importancia, la centralidad de las librerías en la época en que escribí librerías y en la época actual, ¿no? Siempre digo que en Amazon no te puedes enamorar y en una librería sí. De hecho, se ha puesto de moda pedir la mano en librerías e incluso ha habido últimamente bodas en un par de librerías de España. Claro, cuando publico en librerías y se traduce a bastantes idiomas del mundo, me empiezan a invitar a dar conferencias o presentaciones de librerías en todo el mundo y empiezo a poder entender realmente las librerías.
Quiero decir que yo hasta el 2013 tenía un conocimiento de las librerías distante a través de lecturas y de viajes, pero prácticamente no había hablado con libreros de otros países porque me da un poco de vergüenza y además no tenía como nada con lo que presentarme, ¿no? Era un tipo que llevaba allí una librería y quería como hacer preguntas, pero después ya podía decir, bueno, soy el autor de este libro, te quiero entrevistar o quiero entender o enséñame el almacén o enséñame las fotos o enséñame documentos, etcétera, ¿no? Y además empecé a viajar con un traductor en Tokio. En Tokio, de hecho, fue el lugar donde batí el récord de ver librerías en un día. Visité 23 librerías en un día porque tenía un chofer y tenía un traductor y me estaban esperando en todas, ¿no? Era como, son muy buenos los japoneses en términos de puntualidad y son muy ordenados, entonces en cada una me esperaban a la hora y siempre llegábamos puntualmente a cada una. Y eso me permitió hablar con libreros japoneses, chinos, rusos, de muchos lugares donde yo podía haber estado antes, pero no tuve la oportunidad, los recursos para poder establecer comunicación y entender lo que estaba pasando, ¿no? Entonces, yo creo que Librerías es un libro que escribí desde una cierta inocencia y sin una visión realmente global de las librerías, y que contra Amazon, que de algún modo es un epílogo, sí que ya lo escribí habiendo conocido y entendido cómo las librerías estaban, por un lado, luchando, por otro lado, reafirmándose, pero sin duda creciendo, lo cual fue sorprendente, en el siglo XXI. Contra Amazon es un libro que nace de un manifiesto que publiqué en la revista Jot Down, que se llama Contra Amazon, y que tuvo bastante repercusión. Y eso fue muy interesante porque Jot Down es una revista digital, aunque tenga edición en papel, de hecho viven del papel, aunque tengan un gran tráfico virtual, algo también muy propio de nuestra época. Y en Jot Down la comunidad era muy pro Amazon, ¿no? Porque es una comunidad muy techie, muy de gente que mira mucho a Estados Unidos y que saludó la llegada de Amazon y no entendía que yo, que había estado en Inglaterra, había entrevistado a libreros y editores ingleses y sabía que haber quitado el precio único del libro en Inglaterra junto con Amazon era un cóctel explosivo, ¿no? De hecho, es muy interesante que tanto en Estados Unidos como en Inglaterra, donde no hay precio fijo del libro, los lectores, la comunidad de lectores que compra en librerías, es una comunidad que a menudo, sin darse cuenta, son activistas políticos. Porque un libro en Inglaterra o en Estados Unidos puede costar tranquilamente 10 euros más en la librería que en Amazon. De modo que si lo compras en la librería y encima pagas un café, que son caros, porque evidentemente lo que buscas es la experiencia ritual, la experiencia analógica, que el libro que compras te lo envuelvan para regalo y no te llegue en una caja, que es la misma caja en la que llegan una batidora, que la persona que te lo recomienda o que te lo vende te mire a los ojos y te diga buenos días, y que al lado haya una cafetería o haya un bar donde puedas empezar a ojearlo si es para ti el libro. Eso en Inglaterra y en Estados Unidos cuesta 10 euros, ¿no? Y no obstante, se siguen abriendo librerías independientes y de cadena en Estados Unidos y en Inglaterra. En Inglaterra ahora hay una crisis nueva. Me comentaban el otro día que tiene que ver también con algo terrible de la Inglaterra de derechas, que es que se han cerrado muchas bibliotecas públicas por falta de subvención, y el cierre de bibliotecas públicas ha repercutido en las librerías, ¿no? Porque son dos instituciones que están siempre en simbiosis. Las bibliotecas y las librerías trabajan por el mismo fin y se alimentan mutuamente. Pues bien, publico el manifiesto porque he visto lo que pasa en Inglaterra y llamo la atención, y si alguien se aburre mucho una tarde y quiere leer los, no sé, como 500 comentarios que hay en Jot Down de mi manifiesto, se ve que en los primeros 200 la gente me odia y me acusa de tecnófobo y de anacrónico, y en cambio en los últimos 100 mucha gente me da la razón, porque han pasado
casi 10 años y se ha visto que realmente pues, en Amazon no había ningún tipo de proyecto cultural, no había ninguna voluntad de acercar los libros a los pueblos remotos, sino que lo que había es una gran sed de negocio y de lucro, etc. ¿no? Si sabéis que Amazon empieza con un sistema de recomendación de libros telefónico, había unas señoras y unos señores que se dedicaban a aconsejarte libros hace 20 años en Estados Unidos, y en un momento dado Jeff Bezos apuesta por la velocidad, por la inmediatez del servicio, y no le ve sentido a que haya gente recomendando libros. Se carga todo eso, lo apuesta todo a la autopublicación, que le dio muchísimo dinero, y finalmente lo apuesta todo a la nube y a los servicios tecnológicos, que es básicamente ahora la fuente de ingresos principal de Amazon. Publiqué este manifiesto y después mis editores me dijeron que por qué no reunía mis mejores crónicas y ensayos sobre libros y librerías y bibliotecas del mundo en un libro, y publiqué Contra Amazon. Ahí amplié justamente el foco de las librerías a las bibliotecas y las librerías como los dos agentes principales del ecosistema del libro, junto con las editoriales y con los lectores individuales. Y ahí también descubrí algo que para mí es lo más importante de Contra Amazon, y lo descubrí en Corea. Estuve en Seúl una semana, entrevisté a un montón de libreros, fui a muchas librerías, fui a muchas bibliotecas. Está esta famosa biblioteca que está en un centro comercial, quizá habéis visto fotos. Está en el hall del centro comercial y la gente está en silencio leyendo, y todo alrededor está lleno de libros, hay miles de libros. Y yo me preguntaba por qué en Seúl, por qué en Corea, de pronto había tantas librerías y tantas bibliotecas. Y mi hipótesis es que Corea, que es un país que era muy pobre hace 50 años, que lo apostó todo al desarrollo tecnológico, que sabéis que los exámenes de selectividad son tan exigentes que hay suicidios cuando se dan las notas, porque hay mucha presión por el ascenso social. Corea se dio cuenta de que no podías construir crecimiento económico y progreso y futuro si no tenías una base de libros. Es decir, que estaban creciendo sobre el vacío, que no se puede crecer sin archivos, sin cimientos, sin fundamentos que tengan que ver con un acceso al conocimiento que no sea solo digital. Y ahí es cuando invirtieron en museos y en bibliotecas, y nació un montón de librerías, algunas increíbles, que hay en todo el país, aunque yo solo estuve en Seúl. Y ahí creo que hay una lección, ¿no? Porque la diferencia entre los países asiáticos, que ahora son la vanguardia de la innovación, y Europa, sobre todo, es que aquí tenemos bibliotecas y tenemos librerías, y tenemos una tradición que ellos nos están copiando. Conocí hace unos meses al presidente del gremio de libreros de China, y estaba en un tour europeo y me enseñó muchas fotos y me dijo, bueno, esta librería de Francia la vamos a copiar en tal ciudad. Esta de España nos ha encantado, vamos a hacer una igual en tal ciudad de China. Y les encantaron también los pueblos librería. ¿Sabéis? Esta especie como de proyecto europeo de pueblos como Óbidos, ¿no? En Portugal, que tienen muchas librerías, y eso le da una segunda vida al pueblo, que a veces estaba como perdiendo población o no encontraba atractivos turísticos. Pues en China están haciendo pueblos librería después de este viaje de este señor, y lo más interesante es que en China han empezado a publicar libros con mayor calidad de papel, de encuadernación y de impresión, porque se han dado cuenta de que los libros de los años 60 ya no los pueden vender de segunda mano, porque no se deshace la tinta, no se puede leer, se rompen. Entonces, se han dado cuenta de que si quieren construir futuro, tienen que mejorar la impresión de los libros para que la circulación de los libros de segunda mano y leídos llegue hasta el siglo XXII. Es decir, en Corea o en China hay pistas de qué tipo de patrimonio, qué tipo de tradición, qué tipo de estructuras que nosotros tenemos bastante garantizadas, hay que defender, hay que impulsar, porque son la base, en este caso yo creo,
del progreso y de intentar defender la democracia en los próximos años. Contra Amazon se publicó en el 2019, y todos sabemos lo que pasó en el 2019, en justamente China, Wuhan. La pandemia llegó en el 2020 y la pandemia fue muy interesante para nosotros. Ahora lo podemos ver con una cierta distancia, ¿no? También fue muy triste y muy dura, pero también fue muy interesante. Por un lado, justo en el 2020 nace todostuslibros.com, que es para mí el proyecto más importante de tecnología y librería que ha ocurrido en Iberoamérica en los últimos años. Todostuslibros.com es algo realmente importante. Ahora el Ministerio de Cultura lo está impulsando en América Latina. Estuve hace poco en la Filbo de Bogotá, la Feria del Libro de Bogotá, dando la charla a libreros y bibliotecarios, y conocí a alguien del Ministerio de Cultura que estaba allí justamente con esta misión. Y ahí, en el año 2020, es cuando todas las librerías de España se digitalizan, ¿no? Muchas no estaban digitalizadas, muchas tuvieron que cerrar porque no podían vender online. Muchos gobiernos regionales impulsaron programas de digitalización, de ayuda a las librerías. Algunas librerías en 15 días montaron una página web y empezaron a poder trabajar online. Muchas librerías recibieron encargos de libros futuros. La librería Cal Llibreter de Sant Just Desvern en Cataluña le pasó algo increíble. Los libreros cerraron porque tienen una casa en el Pirineo y vieron que la cosa iba mal y se fueron al Pirineo, que los dos son escritores, a escribir, y al cabo no tenían página web, y al cabo de un mes les llegó un ingreso de 10.000 euros de 100 y pico clientes que habían reunido dinero en valor de compras futuras, ¿no? Les dijeron: queremos que volváis del Pirineo, que no sea un exilio permanente, y que volváis a abrir la librería, porque lo que ocurrió en la pandemia fue que el primer mes todos estuvimos viendo muchas series de Netflix y haciendo pan y agotando el vino y el whisky del supermercado, y a partir del segundo mes ya nos acabamos las series y las películas y nos cansamos, y todos nos reconectamos con nuestras bibliotecas, y todos echamos de menos las librerías, y todavía estamos un poco en la resaca de esa reconexión, ¿no? Que nos benefició en términos de venta, nos benefició en términos de comunidad, ¿no? De energía y de encuentro, y que además nos convenció de que las librerías son una aliadas importantísimas en el contexto de otra pandemia, que es la pandemia de la soledad, ¿no? Sabiendo que hay una pandemia que dura mucho más que la de COVID, como la de la soledad, creo que las librerías tienen un valor de compañía y en clave de salud mental que habría que además comunicar, porque estamos todos buscando estrategias para combatir la soledad y los problemas mentales, y las librerías creo que nos dan pistas para ello. En la pandemia también explotó TikTok, de nuevo China, y lo interesante, ese año, el año 2021, en el encuentro de editores de Barcelona, la palabra que más se repitió fue TikTok, y ahí creo que pasó algo muy interesante, ¿no? O sea, hablábamos de YouTube, los booktubers no tuvieron un impacto real en la industria del libro. Hablamos de Facebook. Facebook sí que fue importante en la conversación como lugar de expansión, ¿no? de las recomendaciones de libros. En Instagram el libro ha tenido muy poca importancia, ¿no? Casi que la única influencer es Rosalía, que si vemos un libro en la mesa de noche de Rosalía queremos saber qué está leyendo. Pero en cambio TikTok sí que ha tenido un impacto en el mundo del libro muy inesperado y muy interesante, provocando que algunos clásicos se hayan convertido en bestsellers gracias al club de lectura de TikTok o a los TikTokers. A nivel más profundo, en la pandemia, y voy llegando al centro de esta charla, creo que el tema de la soledad también nos llevó a la reconexión con la biblioteca, pero todos y todas, primero que envidiamos a nuestros vecinos con perro porque podían salir a pasear,
pero todos y todas nos enamoramos todavía más de nuestros gatos y regamos nuestras plantas, creamos nuestro jardín y compramos más orquídeas. Yo leí en ese momento este libro que recomiendo muchísimo, Seguir con el problema, de Donna Haraway, la filósofa feminista y de la ciencia. Y ahí entendí que lo que estaba yo trabajando con las librerías y con Amazon había que leerlo en un panorama más global, que es el panorama del antropoceno y del cambio climático, y que tenemos que darle la importancia que merecen y que tienen en nuestras vidas a lo que Haraway llama las especies compañeras. Es decir, no estamos solos, no solo convivimos con virus y con bacterias, también convivimos con gatos y perros y aves y todo tipo de plantas en las ciudades y los que vivís en lugares rurales todavía más. Y yo creo que esa conciencia de ir más allá de lo humano es la conciencia desde la cual debemos entender la inteligencia artificial. De hecho, no es casual que la emergencia de la inteligencia artificial, que es no humano-artificial, se haya dado en paralelo a la emergencia de la conciencia de la inteligencia de otros animales y de las plantas. Todos tenéis en vuestras librerías a los libros de Stefano Mancuso y sabéis que se están vendiendo porque la gente quiere entender cómo sienten y cómo se relacionan las plantas con el mundo. Hay muchos libros sobre escritura de naturaleza, hay muchos libros sobre delfines, sobre elefantes. El pulpo es la estrella de la literatura y de lo documental de nuestra época. Todos vimos el documental del pulpo en Netflix. Y eso, que es una tendencia editorial, sobre todo es una tendencia intelectual que nos permite entender el contexto general de la inteligencia artificial, que además la inteligencia artificial se está convirtiendo en la traductora de las inteligencias vegetales o animales. Es decir, si vamos a entender a los pulpos o a las orquídeas, va a ser probablemente gracias a la interfaz de la inteligencia artificial generativa, que sabéis que hace una semana nos descubrió 300 nuevos dibujos de Nazca que no habíamos visto hasta ahora. Bien, leo a Donna Haraway, que si no lo habéis leído os recomiendo mucho, más con Sony es una editorial maravillosa del País Vasco, de pensamiento contemporáneo. Y ese tipo de lecturas, ¿no? Stefano Mancuso, Donna Haraway, etcétera, son las que me llevan a la escritura de la novela Membrana, que escribí en el 2019, antes de la pandemia, aunque se publicó mucho después, y que es una novela que, bueno, imagina cómo es el Museo del Siglo XXI, un museo que se inaugura en el 2100 y ha sido creado por inteligencia artificial y que cuenta la historia del siglo XXI. Y es una novela que lo raro, y no sé cómo se me ocurrió, es que está narrada por una inteligencia artificial del futuro. O sea, yo escribo en primera persona del plural femenino como si yo fuera una suerte de macroalgoritmo o de enjambre de algoritmos que desde el año 2100 cuentan qué ha pasado desde el 2000 hasta el 2100. Y lo que haces en la novela es recorrer las salas del museo y ellas te van contando a través de esa experiencia qué es lo que ha pasado. Membrana es, por tanto, un intento de ponerme en el lugar de enunciación de la inteligencia artificial. Es una especie como de súper esfuerzo de empatía para ver el mundo como lo ven las máquinas. Pero a la vez es una distopía. O sea, no es un spoiler si os digo que al final nos exterminan a todos. ¿Por qué es una distopía? Primero, porque la novela me llevó hacia ahí. Segundo, porque estamos programados para ver la relación con la IA en clave distópica, ¿no? De competición y de distopía.
Y segundo, perdón, y tercero y por último, porque yo creo que la propia novela solo podía ser oscura, porque no tenía sentido que ellas construyeran un museo del siglo XXI, sino era para contar su versión de los hechos y para justificarse, igual que los humanos hemos escrito miles de libros y hecho miles de películas justamente para justificar porque hemos tomado decisiones muy discutibles e incluso lamentables. Después de publicar Membrana, me llamaron un grupo de artistas e ingenieros de Barcelona que se llaman Taller Estampa, que hacen arte con IA, y me dijeron, año 2021, que ya existía una red neuronal de aprendizaje profundo que se llamaba GPT-2 y que te la podías descargar en tu computadora y la podías entrenar para que escribiera de un modo determinado. Nos descargamos una GPT-2 y la entrenamos con libros que yo he leído, 100, y todos mis libros y todos mis artículos. La bautizamos Jorge Carrión Espejo y la idea es que escribiera como yo. Era muy interesante porque en ese momento OpenAI era una empresa que, aunque había sido creada por Sam Altman y por Elon Musk, ponía en su página web que trabajaban por el bien de la humanidad y por la comunicación hombre-máquina en clave armónica y sin ánimo de lucro, y te permitían descargarte el sistema y tenerlo tú, de modo que tú, cuando lo entrenabas, no entrenabas a la corporación, sino que eso era tuyo. Hicimos el experimento, hicimos escribir al Jorge Carrión Espejo, y no escribe como yo, escribe como César Aira o como un surrealista, digamos, y por eso nos pareció, cuando nació el GPT-3, que era interesante hacer un experimento de reescritura del surrealismo, y hicimos un remake de Los campos magnéticos, el primer libro de la escritura automática de André Breton y Philippe Soupault, que se publicó hace poco más de un siglo en París, y a partir de los títulos de los poemas de ese libro, yo escribí títulos de poemas nuestros, por ejemplo, del cangrejo ermitaño, de ellos pasamos a el algoritmo ermitaño y convertimos los títulos en prompts para que el GPT-3 escribiera poemas, ensayos, cuentos vinculados con ese tema, ¿no? Ahí me di cuenta que en verdad André Breton y Philippe Soupault también usaban prompts, porque ellos escribían los poemas a partir de títulos que André Breton había predeterminado. En verdad todos un poco usamos los prompts y nos hacemos escribir según unas instrucciones, unas ideas, unos temas de carácter previo. La cuestión es que en el GPT-3 ya no podías descargarte la red, tenías que usar un dataset de OpenAI, usamos el DaVinci con opción de refinado, y a partir de varios textos que produjo la máquina hice una especie de edición y publicamos un libro que se llama Los campos electromagnéticos, teorías y prácticas de la inteligencia, de la escritura automática. Y ahí además hay un cuento final hecho con ChatGPT que justo salió a finales del 2023, en septiembre, ahora hace más de un año, y fue, no, perdón, a finales del 2022, y fue el boom, y el libro publicamos en 2023 con un cuento que le hice escribir al ChatGPT, en que le pedía que me escribiera, por favor, porque siempre me sale pedirle por favor las cosas al ChatGPT, que me escribiera por favor un cuento sobre Jorge Carrión, que había sido juzgado por traición a la humanidad por haber publicado un libro coescrito con inteligencia artificial, y el cuento es muy simpático. Me pasó toda la vida en la cárcel porque me condenan a cadena perpetua, pese a que yo no tenía ninguna mala intención. ¿Qué aprendí con todo este proceso, con los campos electromagnéticos? Primero, que era justo, después de escribir Membrana, como si yo fuera una inteligencia artificial, escribir realmente con inteligencia artificial, y después de haber creado una distopía, hacer una pequeña utopía, como es los campos electromagnéticos, que es una llamada a colaborar, a coescribir, a co-crear el futuro, junto con la inteligencia artificial. Y también descubrí que
no me interesa escribir con inteligencia artificial. No he vuelto a escribir nada con IA, solo de vez en cuando entro para jugar y actualizarme para mis cursos, pero ahora, es más, estoy escribiendo a mano, que hacía como 30 años que no escribía a mano, he vuelto a escribir a mano después de este experimento. ¿Por qué? Porque el GPT-4, que redacta muy bien, es increíble, redacta mucho mejor que el 90% de la humanidad, no puede escribir literatura, y yo quiero escribir literatura, de modo que si dentro de 10 años sí que ya puede escribir literatura, vemos qué hago, ¿no? Pero fue descubrir un modo de redactar muy brillante, muy interesante, generativo, estadístico, sí, pero muy potente, muy sólido, y ver las posibilidades técnicas y creativas para decidir que no quiero escribir con esa máquina, de un modo creativo todavía, pero ahí descubrí que en cambio las prestaciones técnicas son brutales. Es decir, no tiene sentido que no uséis el GPT-4 para, por ejemplo, pedir subvenciones, hacer informes, hacer resúmenes, escribir emails formales. O sea, no sé, Gabriela, cómo escribiste el email en que me invitabas, pero el GPT-4 te escribe un email estupendo para invitar a quien sea a lo que tú quieras. Un email a Jorge Carrión para invitarlo a Galicia a unas jornadas de formación de libreros. Jorge Carrión, hemos leído tus libros, librerías es maravilloso, te queremos invitar. O sea, te lo hace en un momento, no tienes que perder tiempo. Es decir, me di cuenta que creativamente, en términos de literatura, no me interesaba, pero que se abría todo un mundo en el cual, sobre todo, si lo usas bien, ganas mucho tiempo en el trabajo práctico, cotidiano, de gestión, de burocracia. De hecho, ahora ya todos los proyectos para fondos europeos, para universidades, se redactan con GPT, también los papers científicos, me temo. Y en el caso de las librerías, eso evidentemente es así, ¿no? Pero también se puede utilizar para gestión de la librería. Sabéis que el GPT-4, además de escribir texto, escribe código, programa. Si tienes un poco de conocimiento de programación, como lo tienen, por ejemplo, los libreros de la librería Luces de Málaga, puedes con Python hacer una serie de arreglos fáciles que te automatizan cuestiones vinculadas con pedidos, con devoluciones, que te quitan mucho tiempo, ¿no?, si lo haces manualmente. De hecho, las personas que se dedican a hacer Excels en su vida lo tienen complicado, porque el Excel va a ser unas cosas que una IA te hace rápidamente y muy bien. Evidentemente, lo que ocurrió entre 2019, cuando escribí Membrana, y ahora, es que se ha demostrado que las redes sociales son el factor determinante de la imposición de la posverdad, ¿no? Hoy leía que hay un montón de influencers de derechas en Estados Unidos que están diciendo que Biden y el gobierno han creado el huracán de Florida con láseres, y las fotos, los vídeos, los testimonios, todo está generado con IA. Pero antes de esa irrupción de la IA, estos influencers ya eran influencers por las redes sociales. Es un ecosistema que, como dice Alessandro Barico en The Game, penaliza la verdad, que no es sexy y no circula, y en cambio premia la mentira, el bulo, el fake, porque es muy seductor y apela a las bajas emociones e instintos. Y lo que ha ocurrido, por tanto, en estos años es que la posverdad que se impuso con las redes sociales, Trump, Bolsonaro o Milei no hubieran ganado si no existieran las redes sociales, se ha convertido en un nuevo régimen de nuestra relación con los hechos y con la verdad, muy problemático, que la IA no va a hacer más que impulsar, ¿no? En Galaxia Gutenberg dirijo una colección de ensayo y hemos publicado este libro, se llama Las nuevas leyes de la robótica, del experto norteamericano Frank Pasquale en inteligencia artificial, que es asesor de la Unión Europea en temas de IA.
Y Fran Pasquale usa un concepto muy interesante que es el de la automatización de la esfera pública, ¿no? Twitter en manos de alguien tan peligroso como Elon Musk no ha hecho más que multiplicar la cantidad de bots que están opinando automáticamente sobre lo que está pasando, contaminando la opinión pública de un modo bastante terrible. Pasquale dice que tiene que legislarse, regularse la IA en todos los niveles, incluido el de los drones y los vehículos automáticos, pero en lo que nos afecta a nosotros como libreros, básicamente lo más importante tiene que ver con esa idea de la automatización de la esfera pública, que ha significado la automatización de la prescripción cultural. ¿Sí? Es decir, en el momento en que entre 2005 con YouTube y Facebook y 2020 con TikTok, todos nos hicimos suscriptores de Netflix, Spotify, Disney Plus, lo que hicimos sin darnos cuenta es delegar a algoritmos la recepción de la prescripción cultural, de las recomendaciones. Todos nosotros, absurdamente, yo incluido, entramos en Instagram o en TikTok, yo no estoy en TikTok, o en Facebook y vemos lo que el algoritmo nos enseña. Nunca vamos al perfil de la persona que nos interesa para ver lo que ha publicado. Delegamos en el algoritmo que nos enseñe lo que él cree que tenemos que ver. En Netflix y en las plataformas culturales, evidentemente puedes buscar, pero en general vemos un 1% de lo que podríamos ver porque hacemos un scroll y nos conformamos con lo que Netflix nos enseña que está disponible. Novedades, lo más visto y ciertos temas. El 99% del contenido de Netflix es invisible. Solo se puede acceder a él a través de búsqueda. Por tanto, hemos delegado nuestra prescripción cultural en los algoritmos. La automatización de la esfera pública y la automatización de la prescripción cultural forman parte de este contexto en el que ahora estamos viviendo. En esa misma colección de Galaxia Gutenberg he publicado este libro extraordinario que os recomiendo muchísimo, se llama Modos de existir, del artista James Bridle. Y el subtítulo lo dice todo, más allá de la inteligencia humana. Dice Bridle, cuando hablamos de IA, hablamos principalmente de esta clase de inteligencia corporativa e ignoramos todo el resto de las cosas que la IA o cualquier tipo de inteligencia podría ser. La tarea de este libro es llevar a cabo parte de ese proceso de reimaginar, buscar más allá del horizonte de nuestro propio ser y nuestras creaciones para atisbar otro tipo o muchos otros tipos de inteligencia que siempre han estado ahí delante de nuestras narices y que en muchos casos nos preceden. Al hacerlo, quizá cambiemos la manera en la que pensamos sobre el mundo y tracemos así un camino hacia un futuro menos extractivo, destructivo e injusto y más equitativo, amable y regenerativo. Claro, no había pensado en esta idea de la inteligencia artificial corporativa, que es la inteligencia artificial que predomina, ¿no? Es decir, ¿qué ha hecho el algoritmo de Facebook, de YouTube, de Netflix o de Spotify o del ChatGPT desde que empezaron a existir? Extraer datos y provocar una relación asimétrica en la cual tú te acostumbras a un tipo de servicio que es un servicio totalmente vertical, ¿no? Como debería ser la lluvia, pero que aquí en Galicia no lo es. Es un servicio vertical en que ellos están ahí, tú estás aquí y ellos van extrayendo datos y cambiando tu comportamiento, ¿no? Captando tu atención para diseñar tu comportamiento. Y eso evidentemente no puede ser el modelo de la IA del futuro. La IA del futuro debería ser
evidentemente, cooperativa y no extractiva. En términos de relato, fijaos que los dos momentos en que la humanidad tomó conciencia de la fuerza de la IA antes de la explosión del ChatGPT fueron en los 90, cuando Kasparov pierde contra Deeper Blue, la computadora de IBM, y cuando Lee Sedol, en la segunda década del siglo XXI, pierde al Go contra una red neuronal. ¿Sí? Las dos veces que se ha captado la atención global con la inteligencia artificial ha sido dos veces de competición, de oposición, de conflicto entre lo humano y la IA. No ha habido ningún momento en la historia de la IA en que se haya conseguido un gran impacto mediático con una historia de cooperación o de salvación o de creación conjunta entre humanos y máquinas. Lo que dice Bridle es que hay que, evidentemente, trabajar en ese sentido, en esa vía, la vía de la cooperación, que es la vía que yo humildemente intenté con los campos electromagnéticos. Y yo diría que esa vía de cooperación tiene que ser, evidentemente, con la IA como herramienta, pero también como forma de imaginar lo que no está imaginado. Y ese es nuestro reto, creo que es el reto de nuestro momento histórico. Y que la IA es una especie compañera también, como lo son las plantas y como lo son el resto de animales. Y ahí creo que abrir la mente de las librerías hacia ese nuevo ecosistema es fundamental para conseguir que seamos pertinentes, que seamos relevantes en los próximos años y las próximas décadas. Yo siempre digo que no entiendo por qué no se venden plantas en las librerías, por qué se venden orquídeas en el Lidl y no se venden orquídeas en las librerías. Una orquídea tiene un margen de beneficio del 800%. La alianza entre librerías y floristerías es obvia. La alianza entre librerías y jardines, entornos rurales, es evidente, porque las plantas hacen que te sientas bien y tú en la librería te quieres sentir bien. De modo que incluir el elemento vegetal en las librerías me parece evidente. El elemento animal es más complicado. Yo creo que las librerías tienen que ser pet friendly, como se dice ahora, pero ahí ya cada uno tiene que ver qué espacio tiene y qué posibilidades tiene. Pero un cuenco con agua en la puerta de la librería y un gancho para que puedas atar a tu perro es un detalle que miles de personas agradecen, porque las personas con mascota, con perros, se sienten muy excluidas de las ciudades contemporáneas. En Barcelona hay una playa para perros que es un 0,25% de toda la playa de Barcelona. Y en el caso, bueno, ahora estuve en The Lost Bookstore en Los Ángeles y entras con un pasillo vegetal precioso y cuando llegas a la librería lo primero que te encuentras es un acuario. La paz que te da un acuario es increíble. Al margen de que incluyamos IA, lo vegetal y lo animal de un modo explícito en las librerías, lo que sí creo que es innegociable es que las librerías tienen que convertirse en los centros de interpretación del siglo XXI. Es decir, aunque tú no tengas plantas, no tengas animales y no tengas IA en la librería, tienes que tener los libros que van a permitir que cualquier lector pueda entender el mundo de hoy. Es decir, en un mundo en el cual ya no puedes saber a ciencia cierta si lo que dice Wikipedia es real o no, porque esa entrada de Wikipedia puede haber sido redactada con ChatGPT y el editor puede no haber revisado la información. Los libros en papel, los libros editados, electrónicos, por editoriales, los libros que tenemos en las librerías se han convertido en fuentes fiables de un mundo en el cual la desinformación está atravesándolo todo. Y en ese lugar donde tú vas a ver si lo que has leído es verdad o no,
a través de libros, tienes que tener las herramientas intelectuales para entender el contexto en el que estábamos viviendo. Por eso yo creo que, al margen de que vendáis o no orquídeas o tengáis o no acuario, tenéis que tener libros que hablen de las plantas, de los no humanos y de la inteligencia artificial. Al margen de si usáis la inteligencia artificial para los pedidos, para los contenidos, para las redes sociales, con un chatbot o con lo que fuera, hay que tener libros que permitan entender la inteligencia artificial. Y sobre todo, y ahí hay un reto de futuro, tenemos que saber lo mínimo para dar una alternativa a la prescripción algorítmica y para poder orientar a nuestros lectores, a nuestros clientes, en los ámbitos que están marcando la agenda de la actualidad. Con eso acabo. Yo creo que las librerías siguen siendo, como hace 11 años cuando escribí mi libro, un lugar ritual, un santuario, un lugar de desconexión. Cada vez es más común en los museos de arte contemporáneo de todo el mundo que haya sesiones de yoga y de meditación. Las librerías son lugares de reconexión espiritual, de recogimiento. Son lugares contra la pandemia de la soledad. Y son lugares, y con eso cierro, donde se puede dar otro valor al silencio. Sabéis que hay este libro de Pablo Dors, que es un bestseller, Biografía del silencio. Pensemos en el silencio, pensemos en lo que la librería da, que no da otro tipo de espacio cultural o contemporáneo. Y ayer, cuando vi que Bandini organiza Club de Lectura Silenciosa, pensad que en Nueva York están yendo miles de personas a las fiestas de lectura silenciosa, porque necesitamos justamente eso. Hay demasiado ruido, hay demasiada distorsión, hay demasiada información, y volver a un lugar donde te sientas con un libro sin teléfono móvil y te reconectas con la experiencia de lectura y, por extensión, con la experiencia de quien tú eres, es un tipo de experiencia que hay que intentar defender y poner de moda, ¿no? Hace poco se puso de moda lo de ir a Mercadona no sé qué día a no sé qué hora. Pongamos de moda ir a las librerías a estar en silencio o a conectar con otros seres humanos. He hablado casi una hora. Ahora sería el momento de abrir la conversación para que no sea esto vertical y sea horizontal como la lluvia gallega. Moi ben, pois como no anterior relatorio imos abrir, como dicía o relator, a conversación a todas as persoas que están aquí presencialmente e tamén as persoas que nos están a seguir a través do streaming, que vou comprobar se hai algunha consulta. De momento non. Así que quen queira participar se levanta a man, se lle paso o micrófono e fago extensible a invitación a xente que está no streaming que nos escriba a través do chat. Non sei se hai alguna dúbida en sala, sí, por aí. Primeira fila. Dúbida ou aportación? Hola Jorge, buenos días. Me parecen increíbles tus libros, tus obras y tu artículo sobre todo de la revista Jot Down que comentabas antes, no lo he leído, pero sin duda me interesaré por él porque me parece interesante para los libreros. Tengo varias preguntas, una de ellas, si acaso luego le paso el micrófono a alguien y te hago varias. Una de ellas es qué está pasando y qué fuerza debemos de ejercer los libreros sobre el proyecto de todostuslibros.com, que nació primeramente con la parte de Cegal en Red, que empezó a funcionar muy bien, de la forma en que los libreros y los clientes podían ver cualquiera de tus libros o de cualquier libro publicado en España, qué librerías lo tenían en stock. Esto empezó a funcionar muy bien y luego el proyecto 2.0 fue pasarlo a todostuslibros.com, que la principal idea era la de tu segundo libro de arriba, que era contra Amazon, ¿no? De hecho, la primera propuesta es, si quieres estar aquí, no debes estar en Amazon, ¿no? Y bueno, no se ha perfeccionado, porque de hecho muchas librerías seguimos, yo incluso algún tiempo, ahora ya no, vendiendo a la par en un sitio y en otro. Creo que es una herramienta muy necesaria y muy importante para las librerías, pero que se le debería de dar más visibilidad, más publicidad sobre todo,
y más energía, sin duda. Me sale la palabra en inglés power para que esto funcione, ¿no? Porque sin duda la mayor parte de la gente se va a la búsqueda fácil, que te sale el primer enlace, va a ser la Casa del Libro o Amazon, y se va a comprar ahí, y no lo están haciendo en todos tus libros, que ahí potenciaría cualquier cosa, sobre todo librerías y pequeñas librerías. Claro, a ver, por un lado está el tema de que todos vemos las cosas desde nuestro punto de vista y nos cuesta verlo desde un modo más programático. Por ejemplo, yo como escritor, ¿qué me molesta? Pues que todos tus libros o los libreros recomiendan, a menudo recomiendan libros que son bestseller o que son tendencia, ¿no? Pero si consigo como controlar mi ego y verlo como algo más general y más estructural, yo creo que es una iniciativa extraordinaria y que debería tener mucho más apoyo del gobierno para que el equipo creciera y para que pudiera ser más democrático en su relación con las pequeñas librerías y para que pudiera haber una inversión en SEO para estar mejor posicionado en Google, por ejemplo, ¿no? El problema es que, de nuevo, estamos trabajando para las corporaciones. O sea, el gobierno de España tiene que realmente financiar a Google, ¿no? El gobierno de España tiene que darle a Amazon facilidades en Aragón para que abran su gran centro de datos, ¿no? O sea, siempre estamos como favoreciendo a las corporaciones norteamericanas en vez de estar creando otras estrategias, ¿no? Pero ayer, hablando con nuestros colegas franceses, yo siempre llevo años diciendo, de hecho hay un artículo de Contra Amazon que habla de eso. ¿Os acordáis de aquel anuncio de Coca-Cola de hace unos años que era nuestros bares? Que Coca-Cola te invitaba a ir al bar a beber Coca-Cola. Es decir, Coca-Cola hizo una campaña en contra de Mercadona, en contra de los supermercados, ¿no? Y defendió el bar como el lugar de acceso a la Coca-Cola. Y yo siempre digo, bueno, ¿por qué el gobierno no hace una campaña en televisión de nuestras librerías, ¿no? Y ahí tenemos que educar a la gente en que primero compre librería, que en España el precio del libro es fijo y que por tanto Amazon no es más barato, y que te mentalice de que puedes encargar los libros e ir a buscarlos después. Porque la mayor parte de la gente no sabe que se puede encargar un libro. Y me decían los amigos franceses ayer que en Francia han conseguido ese tipo de campañas en televisión y no obstante la gente no lo sabe, no se acuerda, etcétera, ¿no? O sea, la solución no sé cuál es, pero imagino que pasa por más recursos para que el equipo de todos tus libros sea más amplio y para que puedan apoyar a quienes no tienen tantas oportunidades o recursos. Yo me acuerdo que estuve una vez en ¿sabéis el Rincón del Vago? Sí. El Rincón del Vago es una empresa de Salamanca que está justo al lado de la Universidad de Salamanca. Fue creada por vagos de la Universidad de Salamanca y una vez fui a las oficinas y había 20 personas escribiendo trabajos. En todostuslibros.com son 4 gatos. Yo creo que tendrían que tener, ¿no?, un apoyo más estable. Hace años que no hablo con ellos, pero sé que empezaron de un modo muy artesanal y ojalá que tuvieran recursos quizá europeos para conseguir que sea mejor estructura. Pero para mí es un gran proyecto que se puede pulir, se puede mejorar, se debe mejorar, pero que al menos es una gran idea. Trataremos desde las federaciones potenciar y darle, bueno, mayor visibilidad y solicitar al gobierno ayudas para potenciar eso. La otra pregunta tenía que ver con Reino Unido, que comentaste antes que habían eliminado el precio libre del libro y que además cerraron bibliotecas, lo cual me imagino que ambas cosas a las librerías de Reino Unido pues tuvo que ser un gran fiasco, ¿no? Me imagino que no le ayudó el precio libre del libro y lo de las bibliotecas ya lo sé, por experiencia propia entonces. Sí, entrevisté a James Daunt. Está la entrevista en la nueva edición de Librerías. James Daunt es el fundador de Down Books, que son unas librerías preciosas de Londres, de viajes, y a él lo hicieron CEO de, creo que era Barnes & Noble, justamente en la época esta, ¿no?, de crisis por el precio libre del libro y por Amazon. Amazon está, claro,
Es como Uber, ¿no? Tú ahora vas a Estados Unidos y ya no usas Uber, porque Uber es el doble de caro que Lyft. ¿Por qué? Porque Uber se ha hecho con un monopolio y evidentemente pues, ha aumentado la comisión que le cobra a los conductores y han nacido otras alternativas, ¿no? Amazon tiene una posición predominante en el mercado y pide unos márgenes de beneficio muy abusivos, muy elevados. Entonces están todos como bastante horrorizados, pero por otro lado no se puede no estar negociando con Amazon, ¿no? Y James Down lo que hizo en Barnes & Noble fue reformar para que la librería fuera en cada barrio diferente, no la misma. Trabajar el café para que fuera muy agradable, con muy buen café, etc. Formar a los libreros para que puedan dar conversación y lean y tengan capacidad de prescripción. Hacer un curso de todos los libreros de cómo hacer libros para regalo, con un envoltorio muy bonito, con papeles preciosos. Y así, ¿no? Con ese tipo de formación y ese tipo de detalles, ha conseguido que siga siendo un negocio rentable, ¿no? El problema de eso fue que después llegó el Brexit con todos los problemas asociados de todo tipo económico. Y la estructura de las bibliotecas es terrible porque se bajó el apoyo del Estado a las bibliotecas públicas y ha habido problemas y han cerrado varias que no solo no podían comprar fondos, sino que había un momento en que ya no podían ni siquiera pagar facturas de electricidad, etcétera. Sabes que este lugar, lo más caro de todo es pagar la factura de la luz y el personal de limpieza y de seguridad. Pues imaginaos con bibliotecas que no tienen ese tipo de recursos, ¿no? Muy bien, muchas gracias. A ti. Non sei se hai algunha pregunta máis na xente que está aquí na sala ou unha aportación. Sí. Vengo con una pregunta de mi colega Laurent. En Francia utilizamos mucho inteligencia artificial en las librerías. O sea, no hablo de los sitios, no hablo del web, hablo del lugar físico de la librería porque lo usamos en nuestros ¿cómo se dice? Logiciel. Logística. Software. ¿Logística? No. Los programas, sí, eso, gracias. En nuestros programas de gestión, imagínate, estás en literatura infantil, pero no conoces nada a literatura infantil. Justo tu colega no está. Bueno, se fue a comer. Locura. Y alguien te hace una pregunta muy precisa y no sabes contestar. Y tu programa vas a encontrar un libro que la persona te dice, bueno, mi chico leyó esto, me gustó mucho, ¿qué puede leer ahora? Ni idea. Le voy a dar el libro a mi programa de gestión, me va a dar unas cuantas hipótesis que tengo en la librería y que a otras personas han leído. Nunca usa esta cosa fatal de tal persona compró esto y compró también esto, porque eso no funciona. Pero usa datos que vienen de una app de bibliotecas de gente y así te dice, bueno, la gente que tiene esto en su biblioteca también tiene esto. ¿Esas son cosas que usan acá o que se podrían usar? Se podrían usar, sin duda, que yo sepa, no están incorporados, ¿verdad?, a los programas de gestión. ¿Cómo? Carlos. No. El programa de Trebén que sí que relaciona algunas cosas. No sé si se puede ampliar ya personalmente. Nosotros tenemos una librería pequeña y tenemos el programa, pero no lo aprovechamos, supongo que todas sus posibilidades. Es que está. Es que de hecho hay algo muy interesante con los programas de gestión. No sé vosotros, pero yo voy mucho a la biblioteca pública por mis hijos y veo que el bibliotecario, cuando quiere encontrar un libro, lo busca en la web de Amazon o en la web de la Casa del Libro. Porque el programa de las bibliotecas no es tan bueno en términos de indexación, de clasificación, etcétera, ¿no?
Entonces supongo que los programas que usáis están actualizados, ¿se actualizan o sigue siendo...? A ver, programa de vuelca datos y después... Es que claro, el problema es cuánto lo manejas. Yo no estoy en la librería, tengo una persona contratada que es una gran librera, pero bueno, no sé, que supongo que al programa le sacamos el 20% o el 10%, ¿sabes? De hecho, cuando nosotros empezamos lo teníamos y hacíamos Excel. Y después nos dimos cuenta que el programa ya nos daba muchas más opciones que andar con el Excel. Pero bueno, falta a lo mejor tiempo para formarse más, ¿sabes? Una opción muy buena en librerías con el GPT-4 es que te puede generar metadatos, ¿no? O sea, tú manualmente, los metadatos de un libro pueden ser 20 etiquetas, ¿no? Que la editorial ha puesto o que tú pones. Tú al GPT-4 puedes decir, hazme metadatos de este libro, El Quijote, y te puede generar 150 etiquetas. Con lo cual, con esa información, cuando tú buscas la recomendación, ¿no? O sea, tú, todos los libros que crees que le pueden gustar a un niño de 12 años, le pones el metadato, haces que el GPT-4 tenga ese tipo de información y eso puede hacer que la fuerza de la IA se crezca, ¿no? Mira, yo sí que tenía una cuestión. Vamos a ver si soy capaz de expresarme. Aquí el problema, a mi entender, es el concepto librería. Es decir, en la Asociación de Libreros hay libreros, pero también está papelería. Es decir, yo creo que lo primero que hay que trabajar es definir qué es librería y lo que no lo es, ¿sabes? Ya. Es decir, como tú hablas de un espacio que tiene una importancia incluso social, yo sí que lo veo. Yo creo que una librería es un dinamizador cultural, es un polo cultural en donde está instalada. Entonces yo creo que la asociación ya en primer lugar debería estar formada por ese tipo de perfil. Ya, pero eso es un debate infinito. Claro, es como eso lo de... ya es un problema porque te limita, porque al momento de querer preparar actividades hay muchos miembros de la asociación que eso le da lo mismo, porque no es su misión. Claro. No, ese es un gran problema. Yo siempre estoy con el tema de cuántos metros cuadrados, ¿no? De restaurante hacen que no sea una librería, ¿no? Si el restaurante tiene 65 metros cuadrados y la librería tiene 35, ¿es una librería o es un restaurante? ¿No? Yo no iría en metros, yo iría más en implicación. Claro, pero ¿y cómo lo cuantificas? Algún criterio objetivo tienes que alcanzar, ¿no? Es muy, muy, muy difícil. Yo el otro día me dediqué a mirar las subvenciones de España a las editoriales y yo no conocía la mayoría. Yo soy una persona que está todo el tiempo leyendo y que conoce decenas de editoriales. Cuando vi la lista, la mayor parte de las subvenciones a editoriales españolas yo no sabía qué sello era, ¿no? Entonces, es un problema que pasa en todos los sectores. ¿Cómo defines lo que es una librería, lo que es una editorial, lo que es un proyecto cultural, lo que es un centro cultural? Y eso, efectivamente, lleva a un gran problema, porque todos tenéis un voto, ¿no? Imagino, igual, pero hay muchos perfiles muy distintos. Sí, es un gran problema y siempre surge ese mismo debate. Pero insisto, con el tema del restaurante me lo he encontrado en un montón de países, en Argentina, en México, en Uruguay, en Colombia, la discusión, ¿no? De qué es una librería, cuando ya tienes también objetos de regalo, ¿no? Cuando también tienes vino, cuando tienes otro tipo, papelería, evidentemente. Por ahí está la diferencia entre punto de venta y librería, ¿no? En Francia, ayer cuando me hablabais de las librerías, Nina, de Francia, ¿cómo contáis las librerías y las diferenciáis de las papelerías? Dos cosas. Primero, me preguntas como si fuese una cuestión simple. No, es muy compleja. Ok. Siendo franceses tenemos una contesta muy administrativa. Utilizamos lo que se llama el Code NAF. El código NAF es el código administrativo de cada empresa. Si haces más de 50% de tu facturación, cifra de negocio con libros, vas a conseguir tu código NAF librería. Y si no, no. Bueno, eso sería en un mundo ideal y en un mundo en el cual todo el mundo sería de acuerdo. Yeah. No funciona así y nos peleamos mucho. Y vos no puedes ser una librería si vendes
papetería y claro que sí, y bueno, nos peleamos. Ok, también se pelean en Francia. no solo en Galicia. Es un criterio. Claro, pero el tema es después cómo compruebas, ¿no? En la facturación que... Ya. Bueno, pues os parece, muchas gracias y vamos a comer. ¿O hay alguna última cuestión? Se non sei se hai algunha cuestión máis aquí na sala. Se non, o que sí, a comida, como imos con un poquinho de adianto, ten que ser a menos 10, así que deixamos 20 minutiños de tempo libre e despois volvede a onde estaba ou onde foi o café. A menos 10 debería estar xa a comida preparada. Despois da comida regresamos de novo ás 3 para o último relatorio. Moitas grazas.
du Canal, que está en Montigny-le-Bretonneux. Isto está moi próximo a París, no sur de París, no predio de Versalles. Invítovos a que curiosedes a súa librería, porque é unha librería espectacular. Eu non coñezo, lamentablemente, librerías de Seúl ou de Pequín, pero podo afirmar sin ningún tipo de dúbidas que probablemente a librería máis espectacular que eu teña visitado. É un espazo moi atractivo e teñen un proxecto, verdade, que moi chulo do que creo que podemos aprender moitas cousas. Logo, non sempre foi libreiro, ele empezou a súa carreira no mundo ferroviario, dedicouse durante, creo que 15 anos a traballar, sobre todo en xestión, en temas de enxeñería, en xestión de traballos vinculados cos trenes de Francia, co SNCF. RTB. Herdou a librería do seu sogro, a librería Le Pavé du Canal, creo que é xerente da librería desde o ano 2014. Herdou a librería porque compartía co seu sogro, a parte do amor polos libros, pois tamén a ambición ou a necesidade de ter un proxecto propio. Leva vinculado a librería desde ese tempo. Acaban de celebrar, creo que os 30 anos, 35 anos de librería, acaban de celebrar justamente este mes, nestes días que acaban de pasar. El, igual que o seu sogro, que era un libreiro moi significado nos colectivos sindicais de librería de Francia de finais dos 80, a librería fundouse no ano 89, comprendeu moi pronto a necesidade de que funcionemos como colectivo, de que intercambiemos opinións, de que nos unamos. Os franceses teñen unha idea de sindicato moi diferente á nosa, non? Funcionan, creo que, dunha maneira moi diferente. Pero logo vinculouse a estas estruturas desde moi cedo. Creo recordar que desde o ano 2015 xa se incorporou, vou non ler porque é difícil de pronunciar, a Asociación de Librerías Informatizadas e Usuarios de Redes Electrónicas. Esa sería a traducción. A LIG forma parte do equipo directivo desde ese 2015, tamén de Dilicom. Se sumou moi cedo tamén a estrutura da Escola de Librería, de École de Libraire de France. E é o seu director desde fai tamén xa su presidente desde fai xa algúns anos. Bueno, temos tamén o placer, xa coñeciches, xa escoitaches falar de ter con nos a Nina Stavinsky. Nina é a delegada xeral de ALIG, desta asociación da cosa acabo de falar. Bueno, vai facer tamén un pouquinho de interlocución con nós se hai algunha dificultade co tema do idioma, e tamén vai facer a traducción das vosas cuestións, das vosas preguntas, se a tedes. Bueno, non quero marcharme sin falarvos de alguén que non vedes, pero que está aquí, que é José Luis. José Luis está escondido por ali nunha cabina, é o traductor, a persona que vai facilitar que poidamos entender todo o que logo nos ven contar. Bueno, non é unha IA a que fai a traducción neste caso. A min alégrame de que sea así. Ojalá José Luis e todos nós podamos seguir exercendo a nosa profesión durante moito tempo máis, porque José Luis, na nosa profesión, é un dos nosos tamén, non? Hai que reivindicar a labor importante dos traductores e dos intérpretes na nosa actividade profesional. Bueno, e deixo vos con Logón agradecendo a súa presencia, o esforzo de ter vido desde París ata aquí. Gracias. Alors bonjour à toutes et à tous, je suis très ravi d'être là. Pour moi c'est une première de parler un peu de l'interprofession française. Para min é unha primicia de poder falar do noso gremio aquí na fora. Pareceme importante podermos falar diso. Vamos falar brevemente da miña traxectoria. Óscar xa o dixo, segundo o que comprendín, eu veño máis do mundo industrial, non estaba previsto en principio que fose libreiro, e despois de estar 15 anos no mundo da industria, paseime ao lado oscuro das librarías, pero o que eu quero para a miña empresa é cooperar, é que haxa vínculos en todos os eslavos da cadea do libro. É un mercado moi importante, sobre todo en Francia. En Francia sabemos dialogar, conversar, saber cales son os problemas de cada un para sacar proveito do mellor de cada un. Quero agradecer tamén a Fernández por a presidenta da Federación de Libreros de Galicia, e a Óscar tamén, eu quero agradecer porque estivo na miña librería, xa viu como funcionaba un pouco na miña casa, e gracias Óscar pola invitación, é un placer estar aquí.
Estamos en fase despois de comer, entón non vou falar ni moi rápido nin demasiado tempo, pero quero ensinarvos como funciona, cales son os nosos puntos fortes, cales son os puntos máis complicados. Xa vos falei da vía da cooperación. Na nosa terra é algo fundamental a cooperación. Eu non son o director, senón presidente da Escola da Librería. Non teño un papel simplemente operativo. Soy un antigo aprendiz, entón teñolle moito cariño. A formación continua é algo fundamental na aprendizaxe neste sector das librerías. Tamén son voluntario nesta asociación, nas dúas asociacións das que vou falar, que é a Escola de Librería cerca de París e tamén de Alire, que é a outra asociación que é unha permanente da nosa asociación. Estas dúas asociacións teñen xuntas directivas que reflexionan sobre as nosas inflexións e a filosofía que queremos ter no noso gremio. Eses son os principios desas asociacións, e os profesionais como a min somos os que nos implicamos para conversar con outras profesionais e para poder mellorar como funcionamos e como artellamos entre os diferentes sectores do mercado, as partes implicadas e as persoas que interactúan no sector do libro. Antes falábamos de que é un libreiro. Eu vou vos definir, non é un código administrativo o que define unha libraría, senón a selección dun surtido dunha variedade. A profesión do libreiro para min é como facer encaixe. Seleccionamos un catálogo, un título e pasamos a outro. En outro catálogo seleccionamos outros títulos e o noso gremio, a nosa profesión, significa ir escollendo pouco a pouco. Na maioría dos casos somos independentes e moitas veces non temos capital externo. Na miña librería tamén son un propietario. Entón, se mañán no futuro só quero libros azules, pois podo facelo. Ou se quero libros dunha cor determinada, podo facelo, porque non teño unha prioridade sobre a selección dos libros que teño na miña librería. Ese é o oficio do libreiro. E outro punto de vista que non debemos perder de vista é a noción de rendibilidade no comercio. Por un lado está a selección da cultura e polo outro a parte económica, por suposto. Ese é o meu punto de vista sobre a profesión de libreiro. E iso que fago todo o ano, sobre todo porque na miña libraría hai 22 empregados, temos pouco máis de 700 metros cadrados e 45.000 referencias. Son libreiros que viñeron seleccionalos. Todos viñeron presentar os seus catálogos e cada libreiro dixo isto quero, isto non o quero, disto vou coller moito, isto non me gusto, así que non o vou coller, para isto non o vou coller porque non teño clientela para este libro, e así é como funcionan na nosa libraría. Entón, estou moi preto de París, cerca de Versalles, e de librerías independentes máis ou menos do noso tamaño non hai moitas en Francia. A concentración no mercado francés está concentrado sobre todo en París, no sur, na rexión Provenza, Alpes, Costa Azul, con Lyon, que é unha cidade importante, con moita actividade, e a rexión de Aquitania, que está crecendo moito, na parte oeste de Francia. E entón, máis ou menos, estou no medio desas zonas, cerca de París, igual demasiado cerca. Estou nunha zona onde a cultura non chega aínda a todo o mundo. Entón, nós o que propoñemos como variedade na nosa librería é un pouco cultura para todos. Está claro que temos preferencias sobre proxectos editoriais, pero non somos unha librería militante nin política, como podemos ver en grandes cidades ou onde outras estructuras teñen realmente unha cor política. Hai bastantes diferenzas que son notables entre as librarías generalistas, como a miña,
porque propoño todo tipo de libros, traballamos con todos os catálogos. Hai un editor, por exemplo, co que non traballamos, pero vou pasar da cociña á filosofía, ás linguas, pasando pola literatura, por suposto. Eu quixen desenvolver unha zona de manga importante na librería. Teño 13.000 libros de manga. Ninguén me obrigou a facelo, pero eu quixen ter manga na libraría, porque sigo moitas series. É un proxecto da miña empresa que decidín eu facer. Entón non vou falar moito tempo sobre a vida dun libreiro, pero vou vos presentar as asociacións ás que pertenzo. Imos comezar coa Escola da Libraría. A Escola de Libraría é un circuito de formación para a profesión dos libreiros. É un circuito universitario, hai un circuito universitario cos títulos, cos diplomas, cos bacharelatos. En cambio, a Escola da Libraría forma libreiros cun diploma propio de ensino superior despois do bacharelato. A maioría destes estudantes que van recibir un diploma están destinados máis ben a librarías independentes. Esta Escola de Librería fundouse en 1972 e ten unha gran variedade de cursos, así como graos, ciclos formativos para xente en reconversión profesional e libreiros que xa traballan. Está formando actualmente máis de 1.000 persoas ao ano. Aquí están os ciclos, os graos e toda a formación inicial que se fai durante todo o ano. Tamén temos cursos para profesionais, formación continua, para profesionais durante todo o ano. Con temas como, por exemplo, como se pode montar un lineal de ciencias humanas na libraría, cales son as marxes de rendibilidade na libraría, a literatura traducida. Hai un catálogo moi amplio que propoñemos durante todo o ano. Cada ano hai 1.000 persoas que pasan polas oficinas da Escola da Librería. É unha asociación de formación que antes tiña outro nome, a Asociación de Formación da Librería, despois chamouse Centro de Formación, desde o 78 converteuse en Centro de Formación Profesionalizado. No 2001 siñamos un acordo co Sindicato de Librarías e converteuse en Instituto de Formación da Librería. O Sindicato da Libraría Francesa representa unha gran parte das librarías independentes. Representa unha gran parte das librarías de Francia actualmente. Donc son conseil d'administration est composé de libraires exerçant sur tout le territoire et ayant une grande expertise dans les différents domaines du métier. Donc c'est là où moi je siège précisément sur le conseil d'administration. Donc actuellement on projette de mettre en place un diplôme pour les détenus. Para persoas presas, para xente que está no cárcere, que teñan unha formación para que ao sair do cárcere poidan ter acceso a esta escola. Imos co Ministerio de Educación de Francia, imos propoñer un diploma que sexa antes do grao para que poidan ter acceso a un diploma. Un dos grandes proxectos que temos actualmente na escola, recoñecidos por a súa especialización e a súa calidade, ten coas colaboracións que temos con empresas do sector, temos un corpo de profesores
à l'apprentissage et au développement des compétences. L'école s'engage à fournir des formations et enseignements de Métese a formar con calidade para ensinar os fundamentos da profesión de libreiro, algo que aprendemos toda a vida como libreiros, o contacto cos outros compañeros de profesión. A pedagogía da escola oriéntase con a participación activa, os grupos aprenden do que fan, da súa práctica, e temos un entorno propicio para a conversa e o diálogo e para implicarse. Defendemos, ademais, a independencia das librarías e a variedade en cada librería. Ademais, comprométese tamén o acceso para todo o mundo, sen excepción. Teño que reducir un poquinho a velocidade. Tamén temos unha persoa referente que se encarga da accesibilidade e da mobilidade. É un dos proxectos que puxemos en marcha. A veces temos problemas para falar e dialogar, e entón é unha das temáticas que temos en marcha. Ademais, é unha escola independente nas súas decisións pedagóxicas. Os aprendices teñen tamén prácticas en empresas para poder adquirir unha experiencia moi valiosa sobre o terreo e de tecer vínculos cos actores. Grazas aos seus expertos profesionais, ofrece a escola moitas oportunidades profesionais aos seus estudantes. Ademais, conta cunha libraría de aplicación desde o ano 2020. Este é o organigrama. Aquí o que vedes é a famosa libraría de aplicación, que está aberta de martes a sábado. É unha librería independente como calquera outra en Francia, e os luns está pensada para estudantes para facer traballos prácticos, para que veñan a aprender o oficio de libreiro aquí. É unha entidade legal da escola e que funciona como calquera comercio. É algo que quixemos abrir en 2020 e foi un gran éxito. Está na cidade de Maison-Alfort, moi cerca do centro de formación. Consta de 2 plantas e 85 metros cadrados. Este concepto inédito funciona como libraría xeneral clásica. Tamén é o terreo de xogo para os nosos estudantes. Co paso dos anos, a escola foi evolucionando co sector do libro, integrando as novas tecnoloxías e tamén os desafíos contemporáneos, pero preservando o seu compromiso coa excelencia, coa calidade, e segue formando libreiros para contribuir a enriquecer a paisaxe intelectual tanto en Francia como a nivel internacional. Vou vos ensinar as diferentes formacións que impartimos. A primeira vía é a formación dual. Xente que quere ser libreiro, que proceden do instituto ou que teña unha primeira formación universitaria. A formación inicial ten 2 niveis. O diploma brevet, que é propio de Francia, que dura 2 anos. A formación dual é unha semana de clase e 3 semanas en librería. O diploma mínimo que teñen que ter é o certificado de aptitude profesional. A outra vía é o grao, oficio do libreiro. Aquí neste caso dura 1 ano e son 2 días de clase e 3 días na libraría. Teñen que ter un diploma universitario técnico para poder entrar. A formación continua permite aos xerentes de confortar e mellorar e tamén adquirir competencias profesionais durante toda a súa vida activa na propia escola ou a distancia. É unha ferramenta para desenvolver
permite ver as competencias adquiridas, pero tamén conversar, dialogar sobre as prácticas profesionais. No catálogo temos moitos tipos de formación sobre os libreiros, tamén podemos ofrecer formación a medida en función das necesidades. Tamén temos un sistema de auditoría ou de consultoría onde acompañamos as librarías porque queren mellorar os seus procesos durante todo o ano. As formacións desta escola cumpren un destes obxectivos: desenvolver as competencias, facerse experto ou adquirir as primeiras competencias. E son as tres formacións que ofrecemos. Fanse nun día ou dous, fala de todo a xestión, animación, surtido, comunicación ou xestión da librería. Tamén organiza formación en empresa, entón faise en relación co xerente. E entón son solucións chave en man e a rama profesional decidiu facer uns cursos e ás veces o interlocutor privilexiado para facer estes cursos para impartilos tamén. E despois hai outro punto, o último punto, que é a reconversión profesional, que foi un esforzo moi longo despois do confinamento, onde se volveu un sector que se volveu moi romántico en Francia despois da pandemia. É algo que se desenvolveu desde a pandemia e que aínda está en auxe. Sigue progresando actualmente. En Francia hai moitas máis librerías que abren que as que pechan. Entón, para a reconversión profesional temos dúas trayectorias diferentes para persoas que nunca traballaron en librarías. Entón, a primeira é descubrir o oficio con os métodos para ser traballador, con 70 horas de formación práctica e 70 horas de teórica. Pode estar financiada por institucións francesas. Hai 4 sesións ao ano, impártense durante todo o ano. E hai outra formación de reconversión que é un poquinho máis longa para lanzarse na creación ou recoller en traspaso unha libraría. Son 175 horas de formación teórica ali en Maison Alfort e 140 horas de prácticas. Entón, eu saio desta formación. Antes non duraba tanto, pero foi o que fixen eu. Eu fixen esa formación e fixen prácticas tamén en librarías en grandes e pequenas antes de lanzarme na libraría que collén, que era do meu sogro. Por iso cheguei á librería, porque o meu sogro tiña unha librería moi grande con moitos traballadores e non había moita xente que quixese lanzarse nese comercio rendible de 0,5% máis ou menos. En España non coñezo as cifras, pero unha librería que funciona en Francia fai un 0,5% e unha que funciona moi ben fai 1%. En termos de dividendos casi nunca hai. Entonces non había moita xente disposta. Eu estaba no mundo da industria e por iso pasei a asumir a librería e fui o primeiro. Entón veño desta formación de reconversión profesional. Entón accedén á xunta directiva para ver como funcionaba e pouco a pouco fixeronme cambiar de idea para asumir máis responsabilidade e por iso agora son o presidente da Escola da Librería. Con respecto ao equipo, isto só dixen, perdón, a formación continua, reconversión profesional tamén o dixe. Óscar, supoño que vos poderá mandar a presentación se queredes. Ese non son eu. Entón, o equipo. A Escola da Librería ten uns 50 formadores e formadoras que proceden todos da libraría ou do sector do libro. Teñen unha gran experiencia profesional e unha visión profesional, entón os aprendices teñen unha formación teñen unha formación continua para mellorar as súas competencias.
Entón, eu non formo parte dos formadores, non podo ser xuiz e parte. Entón, os que estamos na xunta directiva non damos ningún curso na escola. Antes de formar parte do equipo pedagóxica, teñen que asistir a unha formación de 2 días, entón, onde abordan diferentes puntos, como concepción de módulos de formación, técnicas de animación e formación, e o marco legal de Calliope. Calliope é un certificado de calidade en Francia que garantiza a trazabilidade, que a xestión da economía e a datos e que a economía e os datos non veñen dun cadro formal. Cada ano facemos tamén xornadas complementarias para mellorar, facemos tamén asesoramento e acompañamento da xente que está en prácticas. Estes eran os formadores. Este é o equipo permanente de administrativos. Son 13 persoas, a metade veñen o sea, teñen experiencia de traballo en libraría, e todos e todas están na librería de La Ruche. A transición da escola a librería, esta escola está situada moi cerca do Centro de Formación dos Aprendices, que se creou en 2020. Compónse de 3 persoas, esta última unha directora, un libreiro e un aprendiz. Ademais da formación, acompaña os aprendices e comparten experiencias cos aprendizas e a súa visión do sector. Están moi solicitados, forma parte do xogo. Esta empresa é rendible. Estas son os 3 empregados da librería escola, e aquí falamos agora dos equipamentos. No Centro de Formación dos Aprendices estamos a 10 minutos de París, temos unha dúcia de salas con unha pizarra digital, un tabuleiro digital con 4 salas de ordenadores para que poidan traballar directamente con ferramentas digitais, con Excel, creación de tabuleiros, de salas de cálculo. Temos tamén unha sala equipada con material para facer escaparates e mesas. Non esquecemos os escaparates porque é un punto imprescindible do noso oficio. O deseño e a colocación dun escaparate. A escola tamén ten as súas propias publicacións. Temos varias publicacións que, por suposto, xiran en torno á nosa profesión de libreiros. A primeira foi a Caixa de Ferramentas do Libreiro, de Carolina Meneghetti e de Jean-Christophe Millois, que publicou a editorial Dunod. É unha editorial francesa que fai moito de comunicación e pedagogía e que é un referente no sector. Teñen caixas de ferramentas de todo tipo de ámbitos. Temos esta que é do libreiro, que fixo a escola, e a que teñen ustedes á esquerda, sobre todos os aspectos do oficio, con exemplos concretos, exercios prácticos, test para autoavaliarse e as bases do traballo. Tamén fixemos o pulpo e a abella, que podemos ter unha traducción moi pronto en galego. O pulpo e a abella é un abecedario da libraría. Foi redactado por un colectivo da escola e publicou no editorial Galimar. Para descubrir como é este oficio a todo o público dunha forma desenfadada e accesible. Tamén temos o libro Oficio do Libreiro, que se vai publicar baixo a dirección da Escola da Librería e que será para finais de outubro. Normalmente será a Biblia do Libreiro
que será unha obra de referencia para todos os libreiros, que tamén publicará Dunot. É unha recopilación profesional que fala das prácticas tanto sobre a economía do libro como as variedades e os surtidos. O oficio libreiro é o novo libro que vai sair. Tamén facemos moita comunicación externa. Este é un dos carteles que fixemos para os encontros nacionais da libraría, onde explicamos o noso oficio, que consideramos como un pulpo, porque temos que ter tentáculos moi potentes en todos os eidos, cando podemos. Ese é un dos cartéis que fixemos cada 2 anos en Francia, no mundo da libraría. O mundo da libraría reúnese nun lugar en concreto. O ano pasado foi en Estrasburgo. Son 2 días de conferencias, pero temos... Hai sesións plenarias e conferencias, o mundo da distribución e o mundo da difusión e da libraría se encontran para dialogar. Os obradoiros non son só por libreiros e para libreiros, sino que tamén hai editores, difusores, hai a parte comercial e tamén, por suposto, a distribución que intervén nestas conferencias. Para a escola tamén temos comunicación externa a través da nosa páxina web, donde se presentan todas as nosas cursos de formación profesional. Visitouse durante máis de 24.000 veces no 2023. Entón, hai moitos libreiros que envían o seu currículo, poñen anuncios, tamén hai unha bolsa de emprego que puxemos en marcha nesa páxina web. É unha páxina web moi recoñecida que se emprega moito no noso sector. Entón, esta escola céntrase na interprofesión para colaborar con todas as partes implicadas no sector do libro e asesorar as librarías nas súas necesidades de formación. Tamén organiza encontros sobre a formación que imparte. Cada 2 anos tamén participa en conferencias. En marzo de 2023 e 24 acudiu a Praga e a Lisboa para asistir ao RAIS Bookselling, que organiza o EIBF, a Federación Europea Internacional. Creo que Óscar estivo ali en Lisboa. Tamén organizamos encontros nacionais para que os aprendices que en cada semana poidan coñecer editores e editoras para mellorar os seus coñecementos e o seu dominio dos catálogos. Non é unha escola que está integrada e ademais que está no tempo, na actualidade. Entón, ten moitos proxectos, recorridos profesionais, e organizamos encontros entre os diferentes partes do sector e incluso institucións para presentalos nas diferentes misións de acompañamento da rama. Entón, hai unha parte centrada nas institucións, hai unha parte que defende as librarías, tamén hai consellos regionais para axudar aos libreiros, tamén hai fondos de axuda para editores independentes. Non sei se existe aquí en España, pero en Francia hai grupos de editoras independentes que pensaron na importancia de unirse. Entón, o editorial Gallimard crearon tamén un fondo para axudar directamente de xeito financeiro a librerías independentes. Por exemplo, esta editorial ten o 5%
poden axudar en investimentos porque moitas veces temos problemas para investir e temos problemas, entón necesitamos cartos. Entón, o mundo da edición independente tamén achega cartos e financiamento. E isto é todo o que vos quería contar sobre a Escola da Libraría. Queredes que continúe coa outra asociación ou queredes facer preguntas sobre esta Escola da Librería e os seus cursos de formación? Podo continuar. Vale, pois entón vou continuar. Entón pasamos agora a outra parte do gremio do Enfrencio que é a LIRE, unha asociación da que son o tesoureiro, e Nina Stavisky é a delegada xeral, e imos centrar tamén no gremio e as interconexións que poden existir entre os que prestan servizos informáticos, por exemplo, as distribuidoras e os libreiros, por suposto. E todo tipo de librarías, porque a LIRE, xa o direi despois, pero o que fai a LIRE é sentar na mesma mesa a Amazon, a AFNAC, a Pave du Canal, a miña libraría, algo que é bastante raro nesta profesión, que poidamos estar todos ao redor da mesma mesa e que consigamos conversar e que cheguemos a varios consensos, porque máis ou menos temos todos as mesmas prerrogativas e as mesmas dificultades sobre o noso funcionamento. Desde o ano 89, esta Asociación de Librarías Informatizadas e Usuarias de Redes Electrónicas ten libreiros que comparten o mesmo obxectivo, desenvolver ferramentas informáticas eficientes, alimentadas con datos actualizados, fiables e a costes controlados. Traballamos con libreiros que identifican as necesidades da profesión, asesoran, informan aos proveedores de servizos e incítaos a integrar estas novas funcións. Integran a todas as tendas que teñan ferramentas informáticas que antes só estaban destinadas ás grandes empresas. Por eso podemos sentar a FNAC, a Amazon e o Pave du Canal, porque el Pave du Canal ten que sacar proveita destas obras que fan os grandes, os mastodontes. Entón, nós estamos aí para intentar para que as obras e os traballos se poidan divulgar segundo as tipoloxías de librarías. A supervisión permanente en Francia e no estranxeiro das boas prácticas que demostraron a súa utilidade e traballar xuntos. A Xunta Directiva de Alira representa toda a diversidade das librarías grandes, pequenos, independentes, especializados. En Francia tamén hai grandes superficies especializadas que son cadeas, que son máis ben supermercados, onde a súa selección non fan un oficio de libreiro porque non hai unha selección. Xa o dixen. Espero que non quede grabado. Pero non temos a mesma visión da profesión. A selección fanse desde arriba e a persoa que fala do libro non fai a selección, simplemente lles dan os libros e non hai ningún acordo. Podemos retomar a grabación. A Xunta Directiva de Alire representa toda a diversidade das librarías e axuda aos outros administradores en puntos máis técnicos que teñen que poñer en marcha mensaxes máis eficazmente nas súas ferramentas. Cando falamos de mensaxes, falamos de intercambio entre o punto de venda e unha distribuidora. É dicir, unha persoa que vai xestionar a logística, que está conectada esa persoa a un difusor que xestiona a parte comercial. Creo que esta definición é necesaria sobre a distribución e a parte logística e a difusión e a parte comercial.
As reunións da LIRE fanse cada trimestre, é un remanso de colaboración e cooperación onde poñemos de lado as nosas diferenzas para concentrarse no traballo en común. Vou falar un pouco da miña experiencia na miña librería. Cando saímos da librería, temos unha gran superficie especializada que non quero mencionar, é unha competencia directa que o único que quere que peche a miña librería. E eu, cando vou a LIRE, incluso podo falar co informático desa empresa para racionalizar os nosos procesos. Entón, para iso tamén serve a LIRE. É o momento onde podemos reflexionar sobre a nosa profesión. Non estamos falando de competencia que pode existir cando estamos nos nosos propios negocios. Entón, non só podemos avanzar nos proxectos máis técnicos, senón tamén descubrir novas oportunidades de desenvolvemento económico gracias á tecnoloxía, como a importancia das páxinas web, o acceso ás páxinas web das persoas con discapacidade ou a integración da inteligencia artificial. Lo mencionábamos esta mañá con Xorxe. A inteligencia artificial integrena directamente nas miñas ferramentas da miña libraría. Entón, hai propostas que se fan en correlación co meu stock e das obras que se fan ao libreiro. Entón, toda esta articulación aí intenta interconectar o software co meu software, o software de coordinar co meu software propio e os outros software, por exemplo, os de caixa, para que todo estea interconectado e para que todo estea en armonía. Tamén traballamos de xeito internacional coa nosa presencia no EIBF, a Fundación, a Federación, tamén a Axencia SBN Internacional e a Editor e a nosa implicación no programa RISE Bookselling. Por último, tamén axudamos aos libreiros e acompañamos con formacións gratuitas, webinarios, visitas en tendas ou ás veces largas conversas por teléfono sobre calquera tema como comprar lectores de códigos de barra, cambio de software ou cambio de novas ferramentas ou cuestións sobre a evolución do sector. A LIRE tamén é o primeiro accionista de DILICOM, a asociación representa ali os libreiros e participa en todas as instancias de vida deste organismo interprofesional para recordar as necesidades e características de comercio de libros en Francia. DILICOM, que existe de 89, é o centro da nosa interprofesión. En principio, creouse para a transmisión de pedidos de librarías aos distribuidoras por vía electrónica que antes se chamaba teletransmisión. DILICOM é hoxe un actor técnico que permite a comunicación entre todos os actores do libro. Recordo que o Eric, o meu sogro, creou en 89, pasaba todos os domingos a pasar listas. Tiña unha pila enorme así, entonces que entregaba ya o luns ao transportista para ir buscar os libros, pero hoxe en día pulsamos en 3 botóns e o día seguinte, moitas veces, ou 3 días despois, podemos recibir os libros. Entón, a iso serve DILICOM. Concentra todos os pedidos e converteuse no actor técnico que coordina todas as comunicacións entre os puntos de venta físicos e as distribuidoras. Ademais, é o operador do arquivo e envía todas as mensaxes de facturación, de logística. O arquivo do libro é onde están todas as metadatos dos libreiros, onde están todos os datos concatenados. É unha base de datos que podemos consultar todos os libreiros para coñecer a disponibilidade dun libro, de impresión por demanda ou das condicións de devolución. Toda a ficha de vida da obra.
Dilicom est au cœur de nos outils de vente en ligne. Entón, Dilicom está no centro dos libros digitais ou en papel. Grazas a Dilicom podemos afastarnos dos nosos ordenadores, de automatizar moitas tarefas administrativas, xa sexa puntear facturas, picar facturas, enviar declaracións ou solicitudes de retirada de paquetes para poder centrarnos e estar máis tempo posible na superficie de venda e estar máis tempo no que fai soñar os nenos que estar na librería e orientar e asesorar sobre lecturas. Ahora, a inteligencia artificial o que ten que facer é crear unha ferramenta que poida levar as caixas. Estaría ben. Donc là, typiquement, cette rationalisation de processos. Esta racionalización de procesos vale para que poidamos centrar o noso traballo, que podamos estar cos clientes, para que non sexamos de informáticos ou exercer unha profesión de logística ou de contabilidade, porque tamén as facturas se fai de xeito informático. Entón é unha forma moi rendible. Todas as facturas electrónicas permitiunos, en términos de arquivado, permitiunos restringir para ocupar menos espacio, de picar menos as facturas e albarás, entón un aforro considerable de tempo. En Dilicom, a LIRE preside o comité EDI entre libreiros e distribuidores para que poida prever as mensaxes que se van a intercambiar entre eles. Traballamos sobre todo en 3 mensaxes: o seguimento logístico dos paquetes, desde que sae do distribuidor ata que chega ao libreiro, e as devolucións ao revés do libreiro á distribuidora, con o seguimento tamén dos paquetes que se desviaron ou que se entregaron nun sitio incorrecto. Entón, a trazabilidade dos paquetes para nós é algo primordial, para saber cantos paquetes imos recibir, cantos non. Para nós é algo fundamental, porque os pedidos dos clientes están aí e así podemos anunciar aos clientes se vai chegar ou non o libro hoxe. Entón, actualmente traballamos sobre esas mensaxes en EDI. Tamén traballamos na automatización das reclamacións. Cando temos un libro de máis, se temos moito, pero se temos un libro de menos, sí que temos que facer unha reclamación á distribuidora, e as nosas ferramentas en 3 clics ten que permitirnos que tal ISBN faltaba nesta caixa e que lle chegue directamente á distribuidora. E, por último, unha ferramenta sobre as cancelacións ou as que están temporalmente indisponibles. As obras que pedimos unha vez e o distribuidora non a tiña porque lles faltaba ou porque se estaba a reimprimir ou por calquera outra razón. Entón, poñen unha declaración nese sistema, poñen unha observación e entón, cando a obra volve a estar disponible, nos entregan a obra sen que teñamos que estar detrás. Entón, hai unha observación en todas esas entregas non entregadas. Entón, saber exactamente que apuntaron os editores e o que non apuntaron, porque cada editor que está reagrupado nunha distribuidora ten as súas propias condicións xerais de venda. Entón, esas observacións son moi diferentes, non sabemos se hai unha nota exactamente, entón podemos decir a nosa xestión, ao noso software que nos pregunte é que o meu pedido vai chegar, podemos dicir si está anotada e a distribuidora vai a ter en conta en canto a obra volva a estar disponible. Todas esas mensaxes pasarán pola software de xestión de stocks da libraría para que o libreiro solo empregue únicamente un software e teña o máximo de información a tan solo un clic.
O gremio non se para só no aspecto técnico. Nun país tan grande como Francia, o transporte de libros é un problema, implica moitas emisións de CO2 e contaminación polos camións empregados. Desde o ano 93 creamos unha ferramenta común entre os libreiros e as distribuidoras que se chama Prisme. Prisme é unha plataforma única onde todas as distribuidoras entregan poñen os seus encargos e os libreiros envían os seus transportistas para buscar as súas caixas. Cada rexión ten máis ou menos 2 ou 3 transportistas para que cada libreiro elixa o seu transportista, pero unificando o transporte ao máximo. Entón, cada día deste xeito, en vez de ter unha chea de distribuidores que entregan a unha chea de libreiros, temos un punto único que entrega a cada rexión unha por unha. A Prisma está administrado pola Comisión de Enlace Interprofesional do Libro, onde hai libreiros e tamén distribuidores. Este organismo tamén é propietario do arquivo exhaustivo do libro, que vos falaba antes, e en estas comisións onde se toman as decisións de evolución desta ferramenta indispensable. Ademais, o noso gremio vive grazas aos sindicatos e asociacións, o Sindicato de Librería Francesa, o Sindicato de Distribuidores de Ocio Cultural, Sindicato Nacional de Edición, Sindicato de Editores Alternativos e Federación de Edicións Independentes para Editores. Son dúcias de homes e de mulleres que traballan xuntos para mellorar as nosas condicións de traballo e o noso funcionamento. O Sindicato da Librería Francesa ten un papel preponderante na vida e no asesoramento dos libreiros independentes. O seu primeiro papel é de representación política e de lobbying de presión, como, por exemplo, con poñer uns prezos máximos no transporte obligatorio para pedidos en línea. Loitamos moito con Amazon e Fnac para poñer un prezo, e así xa non existe en Francia a entrega a un céntimo. Vémolo, por exemplo, nas obras que obrigatoria na escola. Hai unha forte alza dos libros de texto, nos libros de bolsillo. O reconocimiento de libreiros, de librerías como comercio esencial durante a pandemia. Este organismo loitou moito e iso abriu a vía a moitas indemnizacións e a posibilidade de permanecer abertos durante os confinamentos. Ademais, ten un papel de defensa da profesión ante os actores da interprofesión, sobre todo no cadro de comisións como a Comisión Circuito do Libro ou a Comisión Comercial, onde os responsables de emisión do SLF discuten cos editores, difusores e distribuidores. Nos últimos anos, obtiveron a aplicación dun desconto mínimo do 36% para os libreiros independentes ante os grandes proveedores. A Gas Hachette, que non quixo implicarse. En Francia, os descontos van do 20% ao 40%, excepcionalmente ao 42% para independentes. As obras para o gran público é do 35%. O sindicato tamén ten asistencia xurídica para os libreiros e un seguimento sobre a evolución legal do dereito do traballo. Unha parte do seu traballo tamén consiste en comunicar sobre a librería independente a través de cartéis, campañas de comunicación, intervencións na prensa escrita ou tamén audiovisual. Ademais, o sindicato ofrece dúas ferramentas indispensables, similares aos do CEGAL, unha ferramenta de Business Intelligence, onde os libreiros informan das súas compras, das súas vendas, das súas devolucións e stocks para ter cadros de xestión, e un portal tamén de xeolocalización. Como podedes ver, a interpretación en Francia é unha gran máquina con moitos engranaxes, pero moi ben engrasada. Falamos moito entre nós e para min é un gran orgullo formar parte dela e poder achegar a miña parte desde a miña librería pequena. Moitas gracias, xa rematei. É moi sorprendente este desfase. Este desfase entre o que eu digo e o que vos escoitades. Pasamos ahora a las preguntas de las personas que están siguiéndonos aquí presencialmente desde la Ciudad de la Cultura.
Y vuelvo a recordar a las personas que nos están siguiendo desde el streaming que también nos pueden hacer preguntas a través del chat, que se las trasladaremos al ponente. No sé si hay alguna pregunta. Por agradecer, se sube al escenario. Hola, gracias por compartir vuestro trabajo. Quería preguntaros, ¿utilizáis algún marketplace aparte de las ventas físicas o vuestra web? Sí, por suposto, temos unha páxina dedicada onde a xente pode facer os seus encomendas, onde hai unha visibilidade de todo o stock, e tamén hai agrupacións de varias librarías, hai marketplace onde hai varias librarías, como os librerías.fr ou libreríasindependentes.fr. Hai páxinas onde hai varias librerías onde a xente pode buscar un título e así a páxina localiza onde está ese libro en función da que sea máis próximo de onde resida o internauta. FNAC o Amazon, utilizáis esos marketplaces o te escuché antes mencionar que os sentáis en unha mesa para hablar non sei do que? Pas du tout. Non, en absoluto. Non, il n'est pas question que je vende quoi que ce soit à Amazon. Eu non quero vender nada por Amazon. Entón, reflexiono con Amazon sobre os nosos puntos sobre o transporte, sobre problemas de fluxos informáticos que eles tamén teñen, pero o problema das notas, pero eles tamén o teñen en moitas máis referencias que a nós. Entón, eles teñen os mesmos problemas, pero eu non fago o mesmo oficio que a eles, que Amazon, como libreiro, como tampouco fago como unha gran superficie especializada. Entón, non quero que o Pabé do Canal teña un artigo na páxina web da FNAC ou de Amazon ou calquera outro. Simplemente en páxinas de libreiros independentes. Bueno, más o menos todas estas herramientas y encuentros que tenéis, hay algo parecido en nuestro país, pero veo que se solapan con ciertas diferencias. Perdón. Sí, nada. Sí, lo que pasa es que los funcionamientos de vuestras estructuras funcionan un poco diferente y así Dilbe, que es el repositorio del libro aquí, no hace las funciones de Dilicom, por desgracia. No sé si hay algún tipo de comunicación entre organizaciones de distintos países en ese sentido. Non. A ma connaissance, je sais pas. Que eu saiba, non sabería responder, pero eu fago parte da xunta directiva de Dilicom e podo preguntarlo a Dilicom, porque creo que é unha boa pregunta. Luego hay una cosa que me produce mucha envidia, que es Prismi. ¿Cuánto tiempo os llevó montar una infraestructura logística de ese tipo en que os coordinéis distribuidores y libreros de modo común? Quiero decir, supongo que no se hizo de la noche a la mañana, que llevó tiempo. Es por planteárselo a nuestras asociaciones para que lo estudien para desarrollo. Dilicom étant créé en 89. Dilicom creouse no 89. Prism est arrivé après. Pero Prisma chegou despois. Sí, pero vale.
también. O sea, decía que negociación para crear PRISM muchos años, pero en el momento en que todo el mundo estuvo de acuerdo, eso que se llevó un año para organizar todo, seleccionar las empresas de transporte y todo eso. Hubo mucho trabajo con las empresas de transporte y también porque el cliente único de esas empresas es PRISM. Así que PRISM puede hacer todas las negociaciones de precio. Y cada año PRISM con las empresas de transporte hace las negociaciones de cuánto cuesta cada kilo de libros transportado. Los libreros usan el servicio, pagan, pero no son ellos los clientes. Hay un solo cliente, así que es un cliente muy importante. Y así es que logramos cosas y logramos precios y todo. Y ya como última pregunta, ¿cuántos distribuidores tenéis en Francia? Alors, on a, je pense, une vingtaine de distributeurs. Temos máis ou menos unha vintena, hai sobre todo 5 en fluxos como a miña librería, o 95% pasan por esas 5 distribuidoras. Todos están informatizados e o outro 5% normalmente enviamos un correo pola noite e ímolo buscar a sitios pequenos. Hai algunhas que funcionan de xeito industrial, pero sobre todo hai 5 grandes con zonas xeográficas distantes. Todo está concentrado no mesmo transportista. En Isla de Francia, onde está París, toda a rexión de París e a periferia, temos un único transportista que entrega a todos os distribuidores e pasamos tamén ao transporte de noite. Entón, cando abro a librería pola noite, xa sei o como vai chegar e das novidades. Entón, sei concretamente cales son os libros que chegaron e cales non. Una pequeña corrección, yo diría más 50 o 60 distribuidores, pero... Ouais. Ouais, il y a des tout petits. Algunha pregunta máis? No, bueno, ti quédate mejor con el micro, que así se escucha en... Sí. Gracias. Luego, dos aspectos que me han interesado particularmente de tus comentarios, entre los muchos que has manifestado, porque se da la circunstancia de que estamos en proceso o iniciando el proceso de intentar ponerlos en marcha en Galicia, en la Federación de Libreros. Uno es la bolsa de trabajo. Perdón. Uno es la bolsa de trabajo, que en breve, si todo va bien, podremos poner en marcha a través de nuestra intranet para facilitar esa demanda, esa necesidad que pueda haber de profesionales formados en nuestras librerías. Y la segunda es la estructura que permita facilitar el traspaso entre librerías, bien por jubilación, bien por problemas económicos sobrevenidos o cualquier otra circunstancia que de repente pueda provocar el cierre sobrevenido de una librería y a lo mejor dar la necesidad de un relevo generacional. Y me gustaría preguntarte en qué medida consideráis que eso han sido herramientas útiles para vosotros en tanto que colectivo. Alors, la bourse à l'emploi, en fait, a bolsa de emprego de validation de la candidature. ten un aspecto de validación da candidatura. Entón, a Escola da Librería se publica un currículo, o que vai facer é validar a formación. Hai dous niveis
cando poñemos un currículo en línea, o sea, xente que sigue unha formación, entón, onde os currículos están arriba, e a xente que non ten formación, que pensaban que era unha profesión romántica e que queren ser libreiros porque lles encanta ler e é fundamental para eles. Entón, non vamos bloquear eses currículos, pero van abaixo. Entón, facemos unha selección, en principio, para que os currículos que estean en riba da lista sexan máis ou menos validados pola Escola da Libraría. É unha garantía de formación que valida esa candidatura. Por iso ten moito atractivo na profesión por estas candidaturas, porque xa hai unha validación previa. Entón, para nós ofrece unha calidade sobre a validación. A segundo punto, o sistema de libreiro que ven facer misións noutras librarías en períodos sensibles ou de moita actividade. Entón, efectivamente, cando os libreiros teñen problemas, este sistema mitigar a ausencia de libreiros, entón non hai unha perenidade nesas actividades, pero propoñemos aos libreiros, porque a maioría das librarías non teñen 22 traballadores, normalmente son 2 ou 3 traballadores. Entón é primordial ter unha persoa máis. Entón, este sistema de libreiro volante permite unha pequena estrutura de que poida superar situacións difíciles e ademais teña unha orientación a estas, ofrecemos figura del librero volante, orientación. Como la definís, ¿son estructuras puramente privadas o están participadas por vuestras asociaciones? C'est complètement privé. É totalmente privado. Après, il y a des relations qui sont faites, mais qui sont Despois pas facemos relacións, pero que non se formalizan con contratos pedagóxicos ou cartas de calidade, son estruturas completamente privadas. Non hai un vínculo entre a Escola da Librería e os libreiros estes que son rotativos ou flotantes. D'accord. Y respecto a las herramientas que habéis puesto en marcha para facilitar el traspaso entre generaciones de librerías o las ventas. Donc, ça, ce sont les formations de reconversion. Son as formacións de reconversión. Entón, a escola promove a recuperación de librarías, os traspasos, en vez de crear. Entón, as nosas formacións están orientadas a esa recuperación, os traspasos, porque hai moitas librarías que existen. Entón, crear unha nova librería pode debilitar o tecido económico desas librarías. Entón, o mellor é retomar. Entón, as formacións de reconversión están orientadas a iso. As institucións ás que facemos intervir tamén orientan sobre os traspasos. Entón, sobre todo a ADEL, que tamén é accionista da miña librería, esta asociación ten un panel de persoas que se presentan para traspasos. Entón, fanse conexións entre as formacións, onde tamén hai futuros libreiros e institucións, conexións entre libreiros que se queren xubilar con candidatos. Pero a prioridade para nós é sobre todo os traspasos e non a creación de novas librerías. Sí, buenas tardes. Muchas gracias, Logan, por tu exposición y por tu presencia hoy. A mí me ha interesado mucho la cuestión formativa, el aspecto de la escuela y del desarrollo de esta escuela, porque creo que es una herramienta muy potente, ¿no?, para transformar, evidentemente, nuestro sector, para
ayudar al sector del libro, ¿no? ¿Cuál ha sido la experiencia? Sí, más corta, perdón. Claro, sí, claro. Vale. ¿Cómo ha influido la creación de esta escuela en el desarrollo de la actividad librera en Francia y, bueno, en general, en el caso concreto vuestro? ¿Cuál es la percepción? Si realmente es una herramienta de una enorme utilidad, ¿no?, como eso parece, porque nosotros aquí también en España entendemos que es algo que debemos también promover desde las asociaciones profesionales, ¿no? Nada más, era eso. La posición de l'école, en fait, A posición da escola, effectivement, il y a la vision romantique du métier. por suposto, está a visión romántica da profesión, pero tamén hai a parte de que este oficio é unha profesión. Entón, temos que aprender esta profesión e que sexa un comercio. Entón, hai esas dúas partes onde a escola quere asentar a postura de que somos un comercio, un negocio que ten que ser rendible. Senón, a empresa vai pechar. Entón, non son bibliotecas privadas, non é a miña decisión de ser unha biblioteca. Nos 80.000 obras, seguro que hai algunhas que non podo asumir, pero son obras que piden os clientes. E entón, teño que vendelos. Entón, o punto máis positivo da escola así foi profesionalizar este oficio en relación coa clientela. E non de son un gran lector, me encántame ler e vendo libros. E que iso non é suficiente, o que repetimos sempre, que non é suficiente. Por suposto, ten que nos gustar ler, pero temos que considerar que somos unha empresa e que temos que xestionar unha economía dese negocio. Entón, é toda a parte económica, a xestión dunha empresa, a xestión do equipo tamén, e iso foi o que fixo a escola, profesionalizar toda esa parte. Algunha pregunta máis? Sí? Respecto a la centralización de los envíos, ¿fue un acuerdo entre empresas o el Estado francés se implicó porque lo veía interesante? Ah bon? Non, l'État français. Oui, c'est une entreprise privée. Non, é unha empresa privada. O Estado francés, que eu saiba, non ten nada que dicir sobre esta empresa. É unha empresa 100% privada, Prisme. Son simplemente subvencións de explotación, tal vez, pero é unha empresa privada, que tamén ten que ser rendible, claro. No, pero lo decía por si... con el tema de medio ambiente y todo eso, sí que hubo una presión en Francia para que esas cosas se mejorasen. ¿O eso fue una decisión vuestra que entendíais que era lo mejor y ahorrar costes e intentar conseguir todo eso? Non, pour le coup, l'ADEME, donc en France... L'ADEME, la Axencia de Medio Ambiente, hai unha axencia que xestiona todo o que son os problemas climáticos e ecolóxicos, que se chama ADEME, pero non ten ninguna axencia... Mais... Oui, c'est ça. En fait, la partie écologique n'est pas dévolue uniquement à la partie du livre. En fait. A parte ecolóxica non está centrada só no libro. A ADEME non quixo, o Estado non
quixo crear a CLIL por cuestións ecolóxicas. Entón, atópase no conxunto da economía francesa, pero Prisme creouse polos libreiros, foron os propios libreiros e as distribuidoras por unha cuestión de organización. Pero non, claro, esas prerrogativas climáticas... Cuando se hizo Prisme en 93, la cuestión del medio ambiente y de la ecología no era tan importante. Ya a la época era más una cuestión económica que ecológica. Algunha cuestión máis por aquí? Non sei se no streaming... Ah, vale, temos outra... Hola, buenas tardes. Gracias por tu exposición. A mí me ha llamado la atención, yo tenía asociado librería independiente a librería pequeña, como editorial independiente, editorial pequeña. Y en la definición también está librería generalista, o sea, de un fondo grande. Y por otro lado nombró varios libreros independientes que de alguna manera también estaban generando esto, ¿no? O algo así, no sé si lo comprendí bien. Je ne comprends pas. La librairie généraliste? Non entendo. A librería generalista? D'accord. Non, une librairie indépendante, en fait, c'est que nous sommes financièrement indépendants. No, quero dicir que é un independente que somos independentes desde o punto de vista financeiro. Entonces, entón, a nosa selección da variedade, somos responsables da selección do noso surtido de libros. É nese sentido que somos independentes. Hai librarías que fan 10 millóns de euros, que son librarías independentes. A miña fai 3 millóns de euros, pero é unha libraría independente. Pero hai pequenas librarías que fan 250.000 euros, que tamén son librarías pequenas independentes. Somos independentes, como decía antes, se só quero ter libros azuis, podo ter unha mesa de 10 metros únicamente con libros azuis. En independencia con respecto ao mundo da edición. É a proposta e a selección da nosa variedade de libros. Gracias. Buenos? No. C'est bon? C'est bon. Bueno, permitídeme que en ausencia de Cielo, que por cuestións logísticas tivo que sacoller o camiño a Foz, bueno, que dé as gracias en primeiro lugar a todos os ponentes, os maravillosos ponentes que tivemos hoxe o prazer de escoitar, a todos vos por achegarvos aquí nun día especialmente difícil. Isto creo que ten o doble mérito demostra a militancia e o compromiso que temos coa nosa profesión e, sobre todo, ao equipo técnico da Federación, que leva traballado moitísimas horas para que este encontro poida ter lugar. Bueno, agradecemento para todos vos pola vosa presencia, para os ponentes, tamén para o equipo técnico. Moitísimas grazas pola vosa asistencia e agardamos que nos vexamos o ano que ven con outra nova xornada formativa. Moitísimas grazas a todos.